Aprobación da acta da sesión anterior do día 3 de marzo de 2025, que, como dixen antes, sobran poder dos concelleiros e, polo tanto, se non hai ninguna observación, a sometemos a votación. Votos a favor. Ben. Ahora pasaríamos ao terceiro punto da orde do día. Simplemente unha aclaración que permitídeme que hoxe que sexa, como estamos emitindo o pleno en directo, pues permitídeme que sea riguroso, sobre todo para que colla, porque si bueno, pues para que salga ben cando fale, que fale quen teña que falar, e demais un pouco por cuestión de que a xente que o mire pois vexa que hai certo orden e se entere das cousas, non? O terceiro punto, como decía, é dictamen da Comisión Especial de Contas celebrado o 28 de marzo de 2025 sobre expediente 1/2025 de modificación de orzamento do Concello do Barco de Valdeorras mediante suplemento de crédito financiado con remanente de tesourería. Señora Secretaria. Ben, a Comisión Especial de Contas, en sesión ordinaria celebrada o 28 de marzo, dictaminou favorablemente por 5 votos a favor dos señores concelleiros do Grupo Municipal do PSDG-PSOE, incluído o alcalde, 2 abstencións dos señores concelleiros do Grupo do Partido Popular, a adopción do seguinte acordo. Primeiro, aprobar inicialmente o expediente de modificación de crédito sobre o vixente orzamento do exercicio 2025, prorrogado do exercicio 2024 na modalidade de suplemento de crédito con número 1/2025 financiado con cargo remanente de tesorería para financiar gastos coa seguinte desagregación, por denominación, aplicación orzamentaria e contías. Segundo, aprobar inicialmente a modificación do anexo de inversións para o ano 2025 deste Concello para dar cabida á modificación de crédito anterior. E terceiro, dispoñer a publicación do presente acordo no Boletín Oficial da Provincia conforme ao establecido na normativa das facendas locais. Se transcorrido o prazo de exposición ao público expresado no artigo 169.1 do Real Decreto Legislativo 2/2004, polo que se aprobou o texto refundido da Lei Reguladora das Facendas Locais, non se presentan alegacións ou reclamacións, o presente acordo enténdese elevado a definitivo. En caso contrario, o Pleno disporá do prazo dun mes para resolvelas. Correcto. Aurentino, tes a palabra. Gracias, alcalde. Boa tarde a todas e a todos. Ben, pois trátase de un suplemento de crédito para unha serie de obras que algunha delas xa ven aprobada desde o ano 2023, outras son do ano 2024, e o que procede pois en incorporar, non se pode incorporar ao orzamento que xa tiñan no seu momento, e procede pois habilitar unhas novas cantidades. Trátase da pavimentación de vías públicas, concretamente neste caso a mellora en a proba na zona da iglesia, o arranxo do entorno da iglesia de Xagoaza, a escollera na carretera de Soulecín, o asfaltado das rúas Alvarellos, Dr. Fleming e a carretera Alixo-Millarouso, a remodelación da rúa da iglesia en Vilanova, a renovación de pavimento e infraestructuras en Cesures, Fervenza e Millarouso, a climatización do terceiro andar do edificio multiusos que xa está en execución, e logo obras orzamentadas no ano 2024 que non se pode incorporar as cantidades que tiñan dotadas. Trátase da construción dun depósito en Ferradal, 3 subvencións que temos, ou unha subvención que temos do INEGA para 3 puntos nos que se van a colocar paneles de enerxía fotovoltaica, concretamente na cuberta da piscina municipal climatizada, no pabellón municipal, no pabellón Bello e no pabellón de Calabagueiros. Eso en total serían 100.000 euros. Logo, humanización da Plaza Maior, convenio de Adif para o paso soterrado na Rúa Xirimil, convenio con Confederación Hidrográfica Miño-Sil para a senda do Salgueiral, a mellora da rede de saneamento no barco, fase 1, neste caso é o convenio coa Confederación Hidrográfica Miño-Sil, e logo unha cantidad que a señora interventora así o estimou, que era concretamente deixar unha cantidad prevista para esa reclamación xudicial que fixeron Orgés no seu día. Neste caso se deixou unha cantidad de 500.000 euros. Tamén hai que decir que hai unha primeira sentencia, neste caso casi desestimatoria, na que sí que se rebaixa bastante esa cantidad inicial, pero bueno, cando se redactou este documento se deixaban previstos 500.000. En todo caso, como cabe un recurso ante o Tribunal Supremo, pois non se sabe o que pode ocurrir. Mantemento de instalacións deportivas, neste caso no Campiño de Viloira, e por último pois unha serie de retribucións de personal laboral temporal, en total 1.946.380,01 euros. A miña banda de momento sí, nada máis. Manuel? No. Toño? Sí, buenas tardes. Bueno,
Vamos a ver, esto se le va a pegar un zarpazo importante al remanente de tesorería, que es, digamos, de lo que más le gusta hablar en cuestiones de dinero. Son obras que hay que hacer, que hacen falta, pero que las estamos haciendo fuera de plazo y, claro, ahora tenemos que tirar del remanente de tesorería, pero el remanente es para gastos de otros años que se incorporan a este. Entonces yo creo que si cuando decimos que tenemos mucho remanente hacemos las cosas muy bien, ahora que decimos que estamos tirando de remanente vamos a sacar casi el 30% de ese dinero, de esa cuenta que tenemos ahí. Y por otra parte yo voy a preguntar lo que explicó ahora Aurentino sobre la partida que había retirada para la reclamación de los GES, si se prevé que esa cantidad salga adelante o no, o como decía ahora que están pendientes del Supremo, si el Concello tiene derecho a reclamar, digamos, otra vez, o aquí para que esta instancia. A ver, son cosas diferentes. De momento vamos a centrarnos na orden do día do pleno, que é o modificado o suplemento el suplemento de crédito. Primeira cuestión, isto é sempre así, é dicir, sempre hai obras que non se fan, que non se terminan, que non se certifican e, por lo tanto, o 31 de decembro eses cartos desaparecen e como non se gastaron, pasan o remanente. E despois, no mes de febreiro, no mes de marzo, cando se fai a liquidación do exercicio seguinte, pois esas cantidades que estaban no remanente volven ao seu sitio, volven á obra para a que estaba previsto inicialmente. Por lo tanto, efectivamente, cando se dice que se fai que un concello ten 1 millón de remanente, 2, 6 ou 20 millóns de euros, non son cantidades exactas, porque de eses cartos, e o expliquei perfectamente na comisión, unha parte deses cartos están comprometidos e, polo tanto, non se poden dedicar ao que se queira, sino teñen que ir ao seu lugar, vale? E ese é o tema. En calquera caso, todavía quedan de 6 millóns e medio, gastamos 2 millóns, menos de sobre 2 millóns 200.000 euros entre os dous puntos que van na orde do día de hoxe, polo tanto quedan 4 millóns, aínda queda remanente, por lo tanto non hai perigo de que eu creo que podemos seguir dicindo que as contas son correctas. As contas, é dicir, gastamos exactamente o que ingresamos o ano pasado, porque temos o mesmo remanente do ano anterior, é dicir, axustamos, que é o importante. O importante é cantos ingresos temos, pero sobre todo non gastar máis dos ingresos que temos. E iso, ano tras ano, se vai cumplindo neste Concello, polo tanto, por eso falamos ben da xestión económica. A outra cuestión, evidentemente eu non son adivino, había un recurso ante el TSJ, nos fixemos unha previsión de máximos, evidentemente a sentencia do TSJ é a que é de mínimos, por lo tanto o Concello sae beneficiado. Evidentemente hai prazo para reclamar, recurrir, non sabemos o que pasará, vamos a esperar e cando se esgote o plazo de recursos, pois falaremos, si vai haber recurso, pois si alguén recurre, pois evidentemente eso quedará aí e deixaremos eso aí por si acaso, e se non hai recurso, pois evidentemente son unos cartos que están comprometidos en algo que non se van a gastar e poderemos dedicalos a outra cosa, pero eu non vou a falar de futuros porque, repito, non son adiviño. ¿Alguna intervención máis? No, lo único que nosotros nos vamos a abstener, porque he leído los informes de intervención, son demoledores, digamos. Entonces, nuestro voto va a ser abstención. Bueno, pues eu sigo dicindo que, repito, que os veciños o que deben de exixirlle aos políticos é que xestionen ben os cartos, que non gasten máis do que deben de gastar, do que ingresan, etcétera, etcétera, e iso aquí se cumple. Por lo tanto, en calquera caso, respetamos, como non pode ser de outro xeito, a decisión. Por lo tanto, sometemos a votación este punto. Votos a favor, 12 votos a favor, abstencións, 5 abstencións. Por lo tanto, queda aprobado o punto número 3. O punto número 4 é algo parecido,
Xa o explico antes de empezar. O punto número 4 é un modificado de orzamento, pero neste caso mediante crédito extraordinario. É dicir, para que, bueno, como hai público e demás, para que sepan la diferencia que hai entre un suplemento de crédito e un crédito extraordinario. O suplemento de crédito es cando o ano anterior había partida presupuestaria para unha actuación, pues para gastos de persoal, para pagar a luz, para hacer una obra determinada. Entonces había una partida, pero esa partida, cuando incorporas o que podes incorporar, non chega. Entonces, como non chega para a totalidade desa actuación, hai que suplementar el crédito, e iso é un suplemento de crédito. Cando esa partida non existía porque é algo novo, cambiamos de anualidade. Por lo tanto, no 2025 se preténdense facer outras cousas. Pois non existía a partida e, por lo tanto, aí estamos ante un crédito extraordinario. Esta é a teoría, a explicación. Evidentemente, todo sae do mesmo sitio, do caixón do remanente de tesourería. Vai nunha dirección ou noutra, pero nada máis. Dito isto, señora secretaria, lea el dictamen. A Comisión Especial de Contas, en sesión ordinaria celebrada o 28 de marzo de 2025, dictaminou favorablemente con 5 votos a favor dos señores concelleiros do Grupo Municipal do PSDG-PSOE, incluído o señor alcalde, 2 abstencións dos señores concelleiros do Grupo Municipal do Partido Popular, a adopción do seguinte acordo. Primeiro, aprobar inicialmente o expediente de modificación de crédito sobre o vixente orzamento do exercicio 2025 na modalidade de crédito extraordinario número 1/2025, financiado con cargo ao remanente líquido de tesourería para gastos xerais e por importe de 261.500 euros para financiar gastos coa seguinte desagregación. Segundo, aprobar inicialmente a modificación do anexo de inversións para 2025 deste Concello para dar cabida á modificación do crédito anterior. E terceiro, dispoñer a publicación do presente acordo no tableiro de dictos do Concello no Boletín Oficial da Provincia conforme ao establecido na normativa das facendas locais e transcorrido o prazo de exposición ao público expresado no artigo 169.1 do Real Decreto Legislativo 2/2004 polo que se aprobou o texto refundido da Lei Reguladora das Facendas Locais, non se presentan alegacións ou reclamacións, o presente acordo enténdese elevado a definitivo. En caso contrario, o Pleno disporá do prazo dun mes para resolvelas. Aurentino. Sí, bueno, pois eu creo que xa quedou bastante aclarado por parte do alcalde. Aquí sí que son actuacións novas, son por un total de 261.500 euros e estamos falando pois do cambio do tellado nunha parte do pabellón de Calabagueiros. Xa se cambiou a metade da cuberta, agora vamos a cambiar outra parte que precisamente a que necesitamos para acoller ou para montar encima dela eses paneles solares que formarán parte desa instalación solar fotovoltaica. Tamén temos unha partida para adquisición de bicicletas para a sala de spinning no ximnasio da piscina climatizada. O anterior eran 33.000 euros, esta partida é de 17.500. Vamos a facer unha mellora integral do rocódromo do pabellón de Calabagueiros, 60.000 euros. A reposición total das butacas do cine, do Teatro Lauro Olmo, 57.000 euros. Nos antigos xulgados, donde vai a ir a policía local, hai que montar un sistema de seguridade para cubrir toda a seguridade, valga a redundancia, das instalacións da policía local, 10.000 euros. E unha fosa séptica en O Castro, 60.000 euros. E por último, hai un tramiño entre a carretera que sube desde, bueno, a que vai hacia Santa Mariña, pasando por cerca de Fervenza. Quédanos aí un tramo entre a curva que sube xa para Santa Mariña e o núcleo de Fervenza que por asfaltar con unha dotación de 24.000 euros. E en total, repito, 261.500 euros. Manolo. Boas tardes. Nós que continuamente estamos pedindo o arranxo das instalacións deportivas, neste caso o tellado de Calabagueiros, aínda que, como no punto anterior hai un informe desfavorable de intervención, pois imos votar a favor, sí. Toño. Nosotros estamos de acuerdo que se hagan todas esas obras, pero volvemos a lo de siempre, a los informes de los técnicos. Entonces nosotros en ese punto también nos vamos a abstener. Yo quería preguntarle lo de las bicicletas de spinning de la piscina climatizada. El material de la piscina es el ayuntamiento el que tiene que correr con los gastos. Todo o que hai de dotación interna é o Concello, é o propietario e é o que ten que manter coa reposición a
a adxudicataria ten a obriga de facer o mantemento de toda a instalación e dos propios dos aparellos, etc. Pero cando hai que facer unha renovación é cuestión nos. Ben, pois entón, dito todo isto, sometemos a votación. Votos a favor, 12 votos a favor, abstencións 5. Pasamos ao punto número 6, tamén un dictame da Comisión Especial de Contas celebrado o 28 de marzo de 2025 sobre recoñecemento extrajudicial de crédito, o número 3, aprobación en relación de justificantes de gasto por importe de 24.325 euros. Señora Secretaria. A Comisión Especial de Contas, en sesión ordinaria celebrada o 28 de marzo de 2025, dictaminou favorablemente por 5 votos a favor dos señores concelleiros do Grupo Municipal do PSDG-PSOE, incluído o alcalde, e 2 abstencións dos señores concelleiros do Grupo Municipal do Partido Popular, a adopción do seguinte acordo. Levantar o reparo formulado pola Intervención Municipal o 24 de marzo de 2025, resolvendo as discrepancias e continuando coa tramitación do expediente, xa que, aínda que se incumpre o principio da anualidade orzamentaria, trátase de servicios e suministros necesarios efectivamente prestados polos respectivos proveedores actuantes de boa fe que non deben quedar en situación de indefensión debido a este incumprimento, resultando o Concello obrigado ao pago, incorrendo en caso contrario nun enriquecemento injusto da Administración. Segundo, aprobar a totalidade das facturas e justificantes de gasto da relación número 2024-6, da que forman... Bueno, aquí sería 2025, hai un erro. Da que forman parte un total de 9 justificantes de gasto por importe de 24.325,04 euros, tanto no importe líquido como bruto, recoñecer extrajudicialmente con cargo aos créditos do orzamento vixente o crédito derivado da aprobación das mesmas. Terceiro, autorizar e dispoñer o gasto e recoñecer as obrigas derivadas da aprobación dos gastos anteriormente referidos con cargo ás aplicacións orzamentarias e importes que constan na relación 2025-6, da que forman parte un total de 9 justificantes de gasto e polos importes totais de 24.325,04 euros, tanto no importe líquido como bruto. Bien, bueno, Argentino non está engadido, Manolo tampouco, Toño. Hay que pagar las facturas, pero a la vista de los informes, pues nos vamos a abstener también. Muy bien, pues entón nos sometemos a votación. Votos a favor, 12 votos a favor, abstencións, 5 abstencións. O punto número 6, o dictamen da Comisión Especial de Contas, tamén celebrado o día 28 de marzo, sobre a aprobación da declaración de especial interese ou utilidade municipal por concorrer circunstancias de especial interese social, histórico, artístico ou etnográfico, bueno, en unha vivenda na rúa Cantón, en Viloira. Señora Secretaria. A Comisión Especial de Contas, en sesión ordinaria celebrada o 28 de marzo, dictaminou de forma unánime a seguinte proposta de acordo: declarar o especial interese ou utilidade municipal por concorrer circunstancias sociais, histórico-artísticas ou etnográficas nas obras de rehabilitación da vivenda unifamiliar en calle Cantón número 2A de Viloira, do Barco de Valdeorras, a favor de don Francisco Diéguez Fernández, a efectos da concesión dunha bonificación do 75% na cota do ICIA. Ben, alguna intervención? Ninguna intervención. Sometemos a votación. Votos a favor por unanimidade. Ben, pasamos ao punto número 7, que é dictame da Comisión de Obras, Medio Rural e Cemiterio, Medio Ambiente, Parques e Xardíns, celebrada o 31 de marzo de 2025, sobre a aprobación con carácter definitivo do proxecto de obras construción de sendero e zona de esparcimento na marxa esquerda do río Sil, da relación concreta e individualizada dos bens e dereitos a expropiar e da necesidade de ocupación. Señora Secretaria. A Comisión de Obras, Medio Rural e Cemiterio, Medio Ambiente, Parques e Xardíns, en sesión extraordinaria celebrada o 31 de marzo de 2025, dictaminou con 5 votos a favor e 3 abstencións propoñer ao Pleno a adopción do seguinte acordo. Primeiro, aprobar con carácter definitivo o proxecto de obras de construción do sendeiro e zona de esparexemento en marxen esquerda do río Sil o Salgueiral, tramo urbano do núcleo do Barco de Valdeorras, bueno, con unha serie de numeración asinadas polos seus autores, enxeñeiro de Camiños, Canais e Portos, don Francisco de Borja Menéndez Fernández, o 22 de outubro de 2024 polo director do proxecto, o enxeñeiro agrónomo don Francisco Ginés Marín Muñoz, o 25 de outubro de 2024, que consta no expediente 2023-SEC 355 e as fichas descritivas definitivas asinadas polos técnicos municipais, quedando reiterada a utilidade pública aos efectos da expropiación forzosa. Segundo, acórdase desestimar os recursos de reposición presentados contra o acordo do Pleno da Corporación de 23 de xaneiro de 2024 e atender ou non atender as alegacións presentadas durante o trámite de información pública realizado no expediente 2023-SEC 355 de acordo co seguinte
relación. Hai unha serie de recursos de reposición que se desestiman e unha serie de alegacións. Admítense algunhas delas, bueno, segundo as consideracións aquí establecidas, que xa contan os concelleiros no seu poder. E terceiro, aprobar definitivamente a seguinte relación concreta e individualizada dos bens e dereitos a ocupar, designando nominalmente aos interesados cos que deben entenderse os sucesivos trámites para a execución das obras definitivas no proxecto citado no apartado primeiro. Cuarto, considerar que co actuado queda demostrada a necesidade de ocupación dos bens e dereitos afectos e, polo tanto, de conformidade co artigo 20 da Lei de Expropiación Forzosa, acordar definitivamente a necesidade de ocupación dos bens e dereitos afectados. En aplicación do artigo 21 da Lei de Expropiación Forzosa, de acordo coa necesidade de ocupación, inicia o expediente expropiatorio. Será publicado de igual forma que a prevista no artigo 18 da Lei de Expropiación Forzosa no Boletín Oficial da Provincia, nun dos diarios de maior circulación da provincia e no tableiro de anuncios do Concello, notificando ao mesmo tempo aos expropiados xunto coas fichas descritivas elaborados polos servicios técnicos municipais, así como a cantas persoas comparecesen na información pública. Simultaneamente publicará o edito no Boletín Oficial do Estado a fin de que sirva de notificación consonte ao disposto no artigo 44 da Lei 39/2015 de 1 de outubro para todos aqueles titulares que non puideran ser citados persoalmente. Quinto, estender diligencias co Ministerio Fiscal nos supostos dos artigos 5 da Lei 16 de decembro de 1954 de expropiación forzosa. E sexto, contra o presente acordo que pon fin á vía administrativa pode interpoñerse alternativamente recurso de reposición potestativo ante o Pleno do Concello no prazo dun mes a contar dende o día seguinte da publicación deste acordo de conformidade cos artigos 123 e 24 e 124 da Lei 39/2015 ou ben interpoñer directamente recurso contencioso administrativo no prazo de 2 meses ante o Xulgado Contencioso Administrativo de Ourense de conformidade co artigo 46 da Lei da Xurisdicción Contenciosa Administrativa. E todo isto en se perxuicio de que se poidan interpoñer calquer outro recurso que se estime máis convinte agás no que se refire aos recursos de reposición presentados contra os que soamente cabe acudir á mesma vía xurisdiccional e cos mesmos prazos que os indicados anteriormente. Florentino. Sí, gracias, alcalde. Bueno, como todos vostedes saben, isto é un proxecto que empezou no ano 2021 e, bueno, parece que chegamos ao final, polo menos ao final de todo o proceso administrativo antes de proceder a iniciar a obra, que evidentemente quen vai a licitar isto vai a ser a Confederación Hidrográfica Miño-Sil, que tamén é quen redactou o proxecto e quen modificou o proxecto en base a certas alegacións que se nos presentaron. Recordar que supón pois unha actuación en distintas, non só é a senda, que hai distintos apartados dentro do proxecto que afectan a senda e a outros aspectos que vou enumerar. Temos, por un lado, a senda que vai desde o final da pasarela unha vez que cruzamos desde a pasarela do Malecón, que cruzamos hacia o Salgueiral, esa senda que sube río arriba hasta o Valado, hasta o rollo Valado de Viloira, e logo por ali gira hasta entraría polo camiño baixo a iglesia, que é o camiño que vai paralelo a como se chama a calle a la calle da iglesia de Viloira. Bueno, ahora non me sale. Ahora non me sale. Bien, sube hasta ali, esa sería Villabril, exacto, Villabril, paralelo a Villabril. Exacto, fósenos a todos os santos ceos, será porque a iglesia estaba ali cerca. Esa sería a primeira actuación. Utilizando aproximadamente pois xa o que hai a zona pública que hai de paso de pescadores, etcétera, cun pouquiño máis, polo que hai que proceder a esas expropiacións. Logo ten o tramillo que vai desde o Arroyo Valado hasta a Ponte de San Fernando para conectar co Campiño de Viloira. Logo teríamos todo o que é a pasarela actual, que está bastante deteriorada, que vai a recibir pois un novo pavimento, vaise a dotar de nova iluminación e vaise a tratar outra vez todo o tema, vaise a repintar, van a limpiar como co procedemento que plantea o proxecto, e vaise a facer un pintado total da pasarela e dotala dunha nova iluminación. E aparte hai unha banda tamén aí paralela ao que vai pegada ao río desde a pasarela, desde a actual pasarela augas abaixo, que o que se vai a facer aí é eliminar unha serie de árboles que non son de ribeira. Todos eses árboles que se van a eliminar non son árboles de ribeira e se van a sustituir por outros árboles de ribeira. Houbo por aí algunha alegación que estimaba que íbamos a talar, non, vanse a talar na parte da senda 10 árboles e vanse a sustituir por 8 árboles novos
que son árboles de ribeira. E na zona do Salgueiral, onde se vai a eliminar toda esa vegetación e todos esos árboles que non son de ribeira, que son 45 unidades de árboles, vanse a repoñer 76 árboles novos, pois laurus nobilis, alisos, abedules, fresnos, alcornoques e sauces. É dicir, vaise a dotar toda a ribeira da zona da marxe esquerda do río, entre a pasarela e eu creo que son como 100 ou 100 e pico metros máis abaixo. Todo eso se vai a generar aí, se vai a plantar tamén, a dotar de un césped natural, non é un césped con que leve rego, pero un césped natural, é dicir, aí se vai a generar un novo espacio de esparcimento para os veciños e veciñas do Barco. Así que son 4 actuacións, realmente son 622.447 euros coa actualización que se fixo do proxecto recientemente, coa actualización de precios. E bueno, pues unha vez explicado o proxecto, houve unha serie de alegacións, se estudiaron todas unha por unha. Eu creo que non se estimou máis que as correspondientes á zona da parte urbana que estaba afectada polo proxecto, e que esa parte urbana do proxecto ao final retirouse do propio proxecto. Por eso agora o final desa senda remata no camiño baixo a iglesia, e o que aprobamos hoxe aquí pois é este proxecto xa modificado da hora do mes de outubro, e aprobamos tamén a relación concreta e individualizada de todos os bens que se van a expropiar. Manuel. Moitas grazas. A verdade é que todo o que rodea o proxecto da senda do Salgueiral a Viloira ten un carácter urxente ou extraordinario. No pleno do 6 de outubro de 2023 retirouse da orde do día a delegación da Facultade Expropiatoria á Deputación, antes xa foran chegando as cartas expropiatorias que tamén se retiraron. No pleno extraordinario do 23 de xaneiro de 2024 era o sorteo das mesas electorais para as eleccións autonómicas do 18 de febreiro, e na orde do día a aprobación do proxecto da senda, se eu adiante cos votos do Partido Socialista, nós abstivémonos e o PP votou en contra. Na Comisión de Obras do 27 de agosto de 2024 inclúese por urxencia na orde do día unha proposta de ditame. Votamos só cun resumo por enriba do señor alcalde, e como non foi despois o pleno de setembro, no apartado de regouso e preguntas, preguntamos por que se incluíra por urxencia na Comisión de Obras. Na Comisión Extraordinaria de Obras, sei que non puido ser antes deste luns 31 de marzo, normalmente as comisións de obras son os martes, vai a aprobación do proxecto da senda, a relación de bens afectados e a desestimación das alegacións. Repetimos, extraordinario e urxente son as palabras destes parágrafos anteriores. Tamén é extraordinario o número de páxinas, documentos, informes, contrainformes, por iso nós temos que prestarlles atención aos funcionarios que elaboraron estes informes. Se non miramos mal, o último informe xurídico da Secretaría é do 20 de marzo de 2025. Nas súas conclusións, excepto a necesidade de que se proceda a modificar o pexón para establecer o uso dotacional axeitado, espazos libres e zonas verdes, o uso de comunicacións do solo urbano consolidado que se pretende expropiar, aproveitando para axustar o pexón, as exixencias da legislación sectorial, que agora se elimina este requisito porque se modificou o proxecto. Por certo, que di o informe de Secretaría que non entrou no Concello polo rexistro de entrada, o cal atenta contra a seguridade xurídica, di o informe. Excepto todo isto, para o demais, remite o informe de Secretaría as consideracións e conclusións do informe xurídico que xa se emitira por Secretaría o 22 de agosto de 2024. Nese informe do 22 de agosto de 2024, a primeira conclusión é que procede informar desfavorablemente a continuidade deste expediente e deberase aceptar as alegacións e estimar os recursos de reposición por varias consideracións. Por o solo expropiado terá un uso provisional e a expropiación debe ter un uso permanente. Habería que achegar informe da Confederación Hidrográfica Miño-Sil con carácter previo á aprobación do proxecto que declare que estas obras se axustan á normativa sectorial. E C, habería que acreditar que a pasarela sobre a que se pretende actuar é de titularidade municipal ou da Confederación. Sinala o informe xurídico da Secretaría do 22 de agosto de 2024 na páxina 6
que o erro da redacción da notificación e da publicación pode xerar indefensión nos interesados no expediente expropiatorio, polo que corresponde volver a realizar o trámite de notificación ás persoas propietarias coñecidas e tamén a publicación sustitutoria para dar cumprimento ao acordado no pleno. Refírese aquí á redacción que di que só se aceptarán as alegacións para subsanar erros na relación de bens a expropiar. Fala o informe xurídico de que deben ser aceptadas as alegacións que teñen que ver con achegar informe da Confederación de que as obras se axustan á normativa sectorial, acreditar a titularidade da pasarela e a expropiación ten que ter un destino permanente do solo. Sinala que se deben tamén aceptar as alegacións que piden que antes de aprobar o proxecto hai que modificar o Plan Xeral de Organización Municipal, o PEXON, na páxina 10. Respecto á alegación que fixo a Asociación Amigas da Terra, consideran que non se pode dicir que necesitamos ampliar a zona verde cando temos a área recreativa do Salgueiral con escaso uso peonil polo sometemento a anos de desleixo municipal con escasos desbroces e limpeza deficiente. Semella haber un problema, din, de mantemento e limpeza e mesmo de seguridade para as mascotas, o que dificulta ou disuade os cidadáns barquenses de empregalo con asiduidade. Sinala que o Concello do Barco na última década de goberno caracterizouse pola escasa sensibilidade ambiental cara ao río Sil e os seus afluentes, e poñen como exemplo as multas por poñer louxas e cemento nos cauces dos afluentes. C. Hai árbores sinaran, árbores autóctonas en terreos privados que desaparecerán, algo que se oculta no proxecto. Fala de poñer en valor a senda existente, mesmo ampliándoa, pero previa negociación cos propietarios e sen imposicións. Os espazos naturais, sen intervir, deben ser conservados e forman parte das zonas urbanas, algo que pide o Plan Nacional de Adaptación ao Cambio Climático 2021-2030. Eliminar a fraga da ribeira, as árbores que están nas beiras do Sil, para crear un carril asfaltado ao pé do río, transmite á cidadanía que todo é sacrificable cando se trata de urbanizar, aínda que se faga baixo a excusa dunha senda verde de cemento e zahorra. Tamén fala do impacto na fauna e cita o paxaro Martiño Pescador. Alude tamén a que a Confederación non se pronunciou sobre os permisos legais. Por todo o anterior, as Amigas da Terra solicitan que se paralice a tramitación do proxecto e que se soliciten informes medioambientais aos órganos competentes, tanto estatal como autonómico. Para concluir a nosa intervención, consideramos que poder gozar camiñando á beira do río desde o Salgueiral a Viloira é un privilexio e un prazer. Necesitamos poder pasear con facilidade e seguridade. Por iso, cremos moi necesaria unha senda peonil. Pero, polo exposto desde o principio, por como foi levado todo o proceso, polos distintos informes negativos de Secretaría e as eleccións da veciñanza e de Amigas da Terra, cremos que o noso deber é absternos a este proxecto concreto de senda. Bien, sí. Boas tardes. Pouco me deixou Manuel para a intervención porque atacou todos os puntos que eu traía. Os veciños de Viloira puxeron en man da alcaldía perto de 200 firmas que por o visto non sirven para nada. A expropiación temporal dunhos terreos para facer unha senda verde, según os abogados, dicen que eso non é moi legal. Despois temos o expediente que dice que aí vai unha calle que está figurando no PEXON que presuntamente habría que pedir o cambio desa calle, porque se está no PEXON sabemos que no Barco non temos sitio de esparcimento en este momento do que é as construcións e, sin embargo, aí atacamos unha calle que non sabemos se vai a ser legal. A senda verde está feita, simplemente habría que limpala e acondicionala. E despois o que non estamos de acordo é que se faga unha expropiación para a Confederación cando a Confederación a nos non nos deixa nin pintar o estanque que hai na área recreativa. O sea, non sabemos hasta que punto este pode ser legal. Nos vamos a votar en contra.
Bueno, voy a contestar después a muchas cosas que se teñen dito, pero Aurentino Sí, va a hacer unha primeira intervención. A ver, simplemente o señor voceiro do BNG nos estuvo facendo referencia todo o tempo a un informe de agosto do ano 2024, pero hai un informe posterior, hai informes posteriores, é dicir, ese informe quedou obsoleto, porque hai informes posteriores. Vostedes tuveron acceso a todo o expediente, poido haber accedido aos informes da hora do mes de marzo e concretamente o informe da Asesoría Xurídica e Asistencia a Municipios da Diputación Provincial de Ourense e non fixo referencia a ningún punto deste informe. Así que, como vostede non fixo referencia, eu voulle facer. Só levo as conclusións. As conclusións son moi sencillas, ademais son dúas frases en cada unha das conclusións. Dice: as modificacións introducidas no proxecto tras a fase de exposición pública non supoñen unha modificación sustancial do proxecto, non é necesario proceder a unha nova aprobación inicial e nova exposición ao público. E a segunda, da que vostede fixo moita referencia respecto ao informe de agosto de 2024, dice: os usos da zona beonil e esparcemento da poboación das parcelas a expropiar ou ocupar situadas no PERI 15 son compatibles co Plan Xeral de Ordenación Municipal. E aí está. Ben, ademais deso, eu vou a decir que hai un informe no expediente, hai un informe da Dirección Xeral de Urbanismo que tamén di, porque se lle preguntou cando empezaron a surdir as dúbidas se se podía facer dende o punto de vista urbanístico, pois hai un informe da Dirección Xeral de Urbanismo que di que efectivamente é compatible. E por eso, evidentemente, fálase tamén do vial que vai paralelo ao Arroyo Valado. Bueno, ese é un vial e, polo tanto, sigue sendo un vial. Os viales poden ser peonils ou poden ser para vehículos. Neste caso, de momento, al menos, mentre non se desenvolva eso urbanísticamente, que eso corresponderá poñelo en marcha aos propietarios das fincas, non ao Concello, pois evidentemente estaría cumprindo unha función. Y efectivamente había una dúbida con una construcción, es decir, una parcela que estaba en solo urbano, entonces efectivamente ante a dúbida, bueno, e ante a opinión generalizada dos técnicos de que quizáis aí non se podería, que habería que sustituir vía modificación do pensón a calificación de ese suelo urbano en viales, pues entonces decidiuse aceptar esas alegacións que había nese sentido e facer caso aos informes e, polo tanto, eso deixouse fora, modificouse o proxecto e o que traemos aquí. Bueno, vou a decir cousas, evidentemente. Nós, cando a Confederación fai unha obra, non lle pedimos ningún informe, porque fai a Confederación a obra e, polo tanto, a propia Confederación saberá o que fai. Poño, por exemplo, non nos mandou ningún informe cando fixemos a obra que fixemos no Arroyo en Veiga de Cabo. Asinamos un convenio, a Confederación sacou a concurso, puso o 80% e o Concello puso o 20%. E, polo tanto, non lle pedimos ningún informe, non lle vamos a pedir agora tampouco, porque, repito, non parece razoable pedirlle informes a quen fai a obra, non? Saberá o que ten que facer, non? Na pasarela xa fixemos unha obra, fai 20 anos aproximadamente, xa o Concello arranxou cambiou o solo da pasarela e a pintou, con cargo a fondos propios, daquela fixémolas con cartos do Concello, polo tanto non é a primeira vez que esa obra, que por certo fixo no seu momento a Xunta de Galicia, pois evidentemente nos entendemos que esa pasarela está deteriorada e temos quen ten que arranxala é o Concello, e neste caso vaise facer nesa tal. Non hai indefensión, porque como acaba de decir, de leer Aurentino, non hai indefensión porque o propio informe da técnica da Deputación di que non é necesario, considera que non é necesario volver a aprobar o proxecto sí, pero volverlo a sacar a información pública e demais. Todo o mundo foi notificado vía persoal, vía diarios, boletíns oficiais da provincia ou do Estado, e polo tanto todo o mundo presentou
as alegacións que considerou oportunos e se contestan todas, polo tanto, entendemos, e así o entenden tamén os informes, que non houbo indefensión porque non se lle privou a ninguén de presentar o que quiso presentar. Bueno, como decía, o informe de urbanismo di que evidentemente son compatibles estes usos co PSON, coa lei de solo, e sobre o que din os amigos da terra, bueno, pois en o que tes leído hai cosas que son opinións, porque claro, Tino xa deixou claro, hai unha zona donde se cortan 8 árboles e se cambian por 7 de ribeira. E hai outra zona onde se cortan 40 e tantos árboles, chopos, para entendernos claro, poñen 76. Por lo tanto, ¿dónde está? ¿Dónde esquilmamos a vegetación? Non esquilmamos. Recuperamos a vegetación. Recuperamos a vegetación. É decir que hai o salgueiral está aí e non ten nada que ver coa senda. Porque a senda é para pasear entre Viloira e o barco, e o malecón do barco. E o salgueiral efectivamente, hai zonas onde se pode camiñar polo salgueiral, pero o que queira ir a Viloira non dá unha volta polo salgueiral e sale no polígono industrial para ir a obra. Quere ir por unha senda o máis curta posible, o máis curta posible. Por tanto, son cosas, é decir que este concello pois xa foi multado por Confederación por poner lousa no río, sí, foi multado, e un xuíz dixo que estaba mal. Pagamos a multa no seu momento e a devolveron os cartos. Por tanto, hai que contar todo, hai que ter historia, o sentido da historia, non? Por lo tanto, non vamos a facer ninguna urbanización, é unha senda peonil con zahorras e vegetación. Vamos a decentar a que temos agora, que xa foi feita no seu día, e que evidentemente utilizouse, está moi estreita e, polo tanto, pois non ten as condicións de accesibilidade, por esa senda non pode ir a xente que ten dificultades de mobilidade, porque non reúne condicións para persoas con escasa mobilidade. E, por lo tanto, vaise facer unha senda que teña mobilidade, que poda ser utilizada por todos os veciños do barco e de Viloira, non? E, efectivamente, recibimos 200 firmas, pero, bueno, non todas as sinaturas eran de Viloira, e, ademais, en Viloira viven 800 persoas, máis ou menos. Por lo tanto, quero decir que o número, si descontamos todos os que non eran de Viloira, o número non é tan grande, non? E non facemos unha expropiación para a Confederación, facemos unha expropiación para os veciños do barco e de Viloira, porque son os que van a disfrutar. Confederación non se vai a quedar con esa senda vai a ser municipal, evidentemente, e vai a ter que mantela despois o Concello. Confederación fai a obra e despois aí xa deixa, como fixo a obra de Veiga de Cabo, e aí nos queda ahora calquera problema, limpeza, etcétera, do rollo de Veiga de Cabo, é cosa nosa, non é cosa de Confederación. Confederación fai as obras así, e se fai un saneamiento exactamente igual, fai o saneamiento, pero despois o mantemento é do Concello, non se queda con el. Por lo tanto, eso é así. Entón, evidentemente, nos hemos querido garantir a legalidade deste acordo e por eso hemos retrasado este proxecto para ter a seguridade. Pedimos informes alá donde considerábamos que había que pedirlos. E, evidentemente, os informes din o que din. Non hai unanimidade, pero en xeral temos 3 informes que dicen favorablemente e hai un informe que pon algunhas observacións que poden ser ou non pode ser, que para eso están os demais informes e, evidentemente, nesta vida hai que tomar decisións. Entón, temos 4 informes e nós entendemos que está suficientemente demostrado que esta obra, primeiro, é imprescindible, é beneficiosa para o conxunto da poboación e, ademais, está feita con criterio e con rigor xurídico. E, polo tanto, nos traemos hoxe isto aquí para ser aprobado e continuar o expediente. Isto vai a volver dentro de 2 plenos, máis ou menos, porque agora isto ten un proceso, non? De momento, hoxe facemos 3 cousas. Aprobamos o proxecto definitivamente, contestamos as alegacións e aprobamos a relación de bens e dereitos, punto. A partir de aí, despois, todo eso, unha vez que volverá outra vez xa cá,
bueno, pues hai que continuar el proxecto con notificación, indicarle a cada propietario canto hai que pagarlle, canto lle corresponde, e evidentemente os veciños seguirán, teñen a súa disposición todos os recursos que a lei pon nas súas mans, e poden estar de acordo ca expropiación, ca valoración ou non, e para eso está o Tribunal Galego de Expropiación. Bueno, todas esas cosas son así en calquera expropiación, e polo tanto esta non vai a ser diferente, pero que o que o Concello está a facer é algo positivo para a cidadanía, tanto do Barco como de Viloira, e non prexudicamos a ninguén, a ningún propietario, porque esta obra leva un importe, nos pagamos, non me acordo ahora, pero de orden entre, yo creo que como 75.000 euros de expropiaciones, bueno, agora algo menos, porque como quitamos una expropiación de suelo urbano y había una vivienda, lógicamente eso se vai a reducir. Pero pagamos, vamos a supoñer, entre 60 e 70.000 euros, e no proxecto vai incluído un peche a todas as fincas que quedan pechadas, porque costa preto de 40.000 euros. Por lo tanto, mira, fixadevos, si nos preocupamos de que precisamente os veciños aos que non lles quitamos, sino lles compramos, lles expropiamos un trozo de terreo, parte do cual agora son os 6 metros de servidumbre e que, por lo tanto, son de uso público, aunque sigan sendo propiedade dos esos, e que agora o Concello o mete na expropiación. Por lo tanto, alguén terá que explicarme algún día por qué efectivamente hemos retrasado esto tanto, cando, repito, es unha obra necesaria e beneficiosa para o conxunto da poboación, e donde creo persoalmente que non queda ninguén, non hai ninguén perxudicado, ninguén, porque esa zona está dentro de la zona inundable del río, e polo tanto os veciños aí non poderán facer nunca nada porque é inundable. E, por lo tanto, vai a ser unha senda por zona inundable que, repito, e encima pagamos os terreos. Cando se fixo anterior, os cedieron voluntariamente, por certo, menos un, que tivemos que votar, hai que sair polo río para poder continuar hasta o Arroyo Balado. Todos cederon os terreos sin ningún tipo de problema. Por lo tanto, non entendo agora o porqué, nunca ni entendí, ni entendo, ni entenderé por qué máis alá de que estivéramos azuzando desde fora para que a xente se opuxera a este proxecto, porque o millor o que de verdade molesta é que fagamos este proxecto que tanto está esperando tanto Viloira como Barco. E pola miña banda nada máis. Manuel. Sí, decía o concelleiro Laurentino que había que ler todos os informes. Intentamos, aínda que solamente temos 3 concelleiros, concelleiras, intentamos lelos. O último informe que temos de intervención ou de secretaría é do 20 de marzo, menos de hai un mes, de 2025. E ese informe fai referencia ao informe da Deputación. Tampouco sei, porque hai que preguntar a Diputación se temos aquí tamén informantes que nos están dicindo as cousas. Di o informe emitido polo Servicio de Asistencia a Municipios da Deputación Provincial soamente se pronuncia sobre 2 consideracións. A primeira é se as modificacións introducidas no proxecto modificado constitúen modificacións sustanciais aos efectos de determinar a necesidade dunha nova exposición pública. A Diputación di que non constitúen, o informe da Diputación que non constitúen unha modificación sustancial, e o informe de Secretaría di que coincide con eso, que non é unha modificación sustancial. Pero non coincide o informe de Secretaría, non coincide este informante co criterio sinalado polo Servicio de Asistencia respecto da segunda das consideracións analizada, a viabilidade a efectos de expropiación dos usos provisionais do solo urbano ou consolidado, de acordo co que xa se informei nos informes previos, que non son entón tan atrasados, informes previos que emitín e que constan no expediente, e refírese ao informe do 2024, que segundo Secretaría é o informe que está vixente. Eu teño escoitado ao señor alcalde decir que desestimáronse as alegacións por informes, supónse que asesoramento da casa, dixo nunha comisión.
informes de sesión da casa. Home, entón, agora está dicindo, está votando man de informes da Deputación, cando os informes da casa son que hai que aceptar as alegacións e que hai un informe desfavorable contundente da Secretaría. Non é así. Mire, isto é como cando alguén ten va ao médico e lle di que ten unha insuficiencia respiratoria e o home ou a muller quere unha segunda opinión, porque evidentemente prefire, antes de poñerse nun tratamento, pois dice, quero que alguén máis mire o que teño e me dé a súa opinión. Pois neste caso, na administración, evidentemente, cando ti tes dous informes ou tres, que tiñamos tres informes, como xa lle dice, un da Dirección Xeral de Urbanismo que decía que non había ningún problema desde o punto de vista urbanístico, outro do arquitecto municipal que di que o informe é favorable, e un informe do adxunto de Secretaría que di que discrepa desos informes. Pois, lóxicamente, o Concello, que xa ten dous informes nun sentido e un noutro, pois pide outro informe máis, para ver que fai, a ver que di outro informe. E, polo tanto, por eso se pide un informe, que para eso está a Deputación, entre outras cosas, para apoiar xurídicamente aos concellos, non só para facer obras ou cosas, apoiar xurídicamente aos concellos. E lle pedimos á Diputación un informe, e o informe é certo que lle plantexamos dúas preguntas porque considerábamos que eran os dous asuntos clave das discrepancias do informe do Departamento de Secretaría. Podíamos terle posto máis preguntas, evidentemente nos hubiera contestado, pero pedimoslle dúas preguntas e contestou a dúas cuestións que lle plantexamos, ¿no? E, polo tanto, contesta o que contesta. E, polo tanto, repito, hai tres informes que están nun sentido, un que evidentemente o que di agora é que deixa no aire alguna dúbida sobre ese tema, pero que evidentemente nos entendemos que co resto dos informes que temos, pois evidentemente non podemos paralizar este proxecto porque non ten sentido. É dicir, e o último dos informes que temos, porque o último é o da Deputación. É certo que cando chega o informe da Deputación se volve a decir, oye, vamos a preparar xa este expediente para intentar leválo ao pleno de abril. E, polo tanto, lóxicamente, hai que repetir outra vez o informe e preparar a proposta da alcaldía para dictamen para a súa aprobación no pleno de hoxe. Por lo tanto, repito, eu creo que está perfectamente argumentada a necesidade de facer, a legalidade desta obra dende o punto de vista urbanístico, que é o que nos trae a cuestión, e evidentemente a necesidade, creo que non hai que a falar moito porque vostede mesmo di que lle parece unha obra importante para que a faga o barco. Por lo tanto, eu creo que seguimos dándolle voltas por dar voltas e eu diría que isto non ten, hai que tirar para diante, hai que facer as cousas, os veciños hai que darlle solucións e non hai que marearlos, e dende logo nos non vamos a marear máis aos veciños, que este tema xa nos vai a costar 100.000 euros, a nos menos, ¿no? Pero vai nos a costar 100.000 euros máis por non ter a obra feita no seu día cando se fixo o proxecto, porque lóxicamente encareceronse os materiais e agora as obras costan moito máis. Por lo tanto, non sei se hai alguna intervención máis. Sí. Por dicilo todo, no informe que citan que é favorable do arquitecto, tamén hai outro detalle que di que informe favorable, non obstante, é necesaria a autorización sectorial da Confederación Hidrográfica, que é a propia promotora e executante do proxecto. O arquitecto municipal, o mesmo que Confederación non fai informes, por lo tanto, das súas propias obras. Fai os informes para as que facemos nós. Por certo, que outro día xa nos chegou o último, non nos deben ningún informe, a día de hoxe non nos deben ningún informe. Todos os que tiñamos pedidos están respondidos e, en este caso, favorablemente tamén. Ben, eu creo que o tema, sí. Solo decir unha cousiña, esta senda é semellante a que hai en Allariz. Por alusións. No, por alusión, no, por alusión, o usted se llama Allariz.
Claro, foi a alcaldesa de Allarín. No, eu vou darlle a palabra, pero por alusións no, porque a PIDE... Por alusións, porque todos sabemos quen goberna en Allariz, e obviamente a alusión é claro Benegá. A ver, vamos a hablar, por favor, vamos a hablar dun en un. Que vai a ter a palabra, non hai problema, pero en calquera caso, por alusións, home, hai que retorcer moito o concepto de alusións. Obviamente a necesidade da senda ninguén a vai a debatir. O BNG tenna clara. Entón, non terxiversia moitas veces as nosas palabras. O que debatimos e discutimos sí que é a legalidade, que como moi ben seinalou o meu compañeiro, todo o que ten que ver con esta senda está rodeado de certa urxencia, incluso atrevo-me a decir eu, escurantismo. Facían alusión a un informe da asesoría xurídica da Deputación. Pregúntome eu, esa mesma asesoría xurídica que se pasou o procedemento de expropiatorio polo forro, digo así claramente, e se arrogou competencias que deste pleno non lle delegaran, é esa mesma asesoría xurídica, ese informe o que temos que facerlle caso. máis nada pola miña banda. E logo, última cuestión, aquí sacouse varias veces e vostedes si intentan botar bombas de fume para desviar a atención, pero aínda non se explicou a provisionalidade desta expropiación. Eu sempre fui unha choca en dereito administrativo, costou unha vida aprobalo, pero había algo claro, que era a causa expropiandi, que tiña que ser definitiva, e todo que non fora así iba en contra do propio sentido desta. E aínda a día de hoxe, aquí, neste pleno, non foron capaces de rebatir por que esta expropiación non é permanente. Bueno, xa contestou, xa dixo o que considerou. Sometemos a votación o punto número 7, polo tanto, votos a favor, 9 votos a favor, abstencións, 3 abstencións, votos en contra, 5 votos en contra. Por lo tanto, queda aprobado o punto número 7. E pasamos xa á parte da sesión de control dos demais órganos da corporación. O punto número 8 é previa ratificación. Bueno, temos dúas mocións, as dúas presentadas polo BNG. Por lo tanto, o primeiro punto primeiro sería a ratificación da súa inclusión na orde do día. Votos a favor por unanimidade. Por lo tanto, pasamos a debatir en primer lugar a moción presentada polo Grupo Municipal do Bloque Nacionalista Galego relativo a amosar o rexeitamento do pleno ao proxecto de construción da macrocelulosa de Altri en Palas de Rei. Quen ten a palabra? Sí. Agra. Segundo os dicionarios, macro ou mega son prefixos gregos que significan grande. Pois ben, todo o que rodea o proxecto de Altri en Palas de Rei podemos aplicarlles estes prefixos. Trátase dun proxecto do proxecto Gama Grenfiber, Altri máis Grenalia. Como saben, Grenfiber está conformada pola empresa portuguesa Altri, que ten o 75%, e a coruñesa Grenalia, que ten o 25%, da que forma parte no seu Consello de Administración a conselleira da Xunta de Galicia con Feijóo, Beatriz Mato. Macro van ser as instalacións de Altri en Palas de Rei. Ocupará 366 hectáreas, un espazo equivalente a 500 campos de fútbol, cunha chiminea xigantesca de 75 metros de altura. Tamén deberá ser xigantesco o extenso sistema de canalizacións que levará a auga do encoro de Porto de Muros á empresa, son varios kilómetros. Macro tamén será a cantidade de madeira de eucalipto que necesitará, 1,2 millóns de toneladas ao ano, e a cantidade de auga ao día. No verán, 46 millóns de litros de auga autorizado pola Día da Xunta, a declaración de impacto ambiental. Todo isto para producir 400.000 toneladas anuais de celulosa e 200.000 de fibra textil vegetal. Macro serán as consecuencias negativas para o corazón de Galicia, a comarca do Río Ulla, e para o sector pesqueiro e marisqueiro da Ría da Arousa. A comarca do Río Ulla ten unha importante actividade agrogandeira, un desenvolvemento harmónico co medio ambiente. Hai moitos produtores ecolóxicos que verán deteriorado ou destruído o seu modo de vida. A expansión do eucalipto que demandará Altri é inaceptable. Supoñería unha nova colonización polo eucalipto. A comarca ten pouco paro, é un paraíso agroecolóxico e a macrocelulosa ameaza con destruir o proxecto da xente. O impacto ambiental tamén será macro.
Altri prevé devolver ao río Ulla 30 millóns de litros de auga residuais cunha temperatura de 27 grados centígrados, o cal vai impedir o correcto desenvolvemento da vida mariña na Arousa e incrementar a mortandade. Teñamos en conta que aquí o río Miño desemboca, o río Sil desemboca no Miño nos Peares, pero o río Ulla desemboca directamente na ría da Arousa, non? Os 75 metros de altura da chimenea presaxan unha forte contaminación atmosférica. Expulsará 8.754 kilos de gases ao día, entre eles óxidos nitrosos e sulfurosos, tamén monóxido de carbono e xofre. Todas estas sustancias son precursoras das chuvias ácidas, capaces de destruir plantas e colleitas. Dixe que Altri verterá ao Ulla o equivalente a 37 sacos de nitramón ao día. A bióloga e investigadora Sonia Villapol, que está en Houston, advertía nun informe publicado polo Consello da Cultura Galega dos efectos adversos para a saúde asociados coa exposición a compostos orgánicos volátiles, dióxido de xofre, óxidos de nitróxeno e outros contaminantes perigosos liberados ao aire. Mesmo localidades alonxadas da macrocelulosa poden verse afectadas. Resumindo ata aquí, Altri pon en perigo o modo de vida da comarca do Ulla, que son máis que a comarca da terra de Melide e da Ulloa. Altri contamina o aire, a terra, o río e a ría, e Altri saca moita auga do Ulla e a que devolve faino contaminada. Ademais do sinalado, hai máis consecuencias negativas da macrocelulosa. Os terreos nos que se sentará limitan coa Rede Natura 2000 da Serra do Coreón, e a Unión Europea creou a Rede Natura 2000 en 1992 para garantir a biodiversidade e a conservación de hábitats naturais, establecendo restriccións e prohibicións de actividades industriais contaminantes. Por outro lado, Altri está a 2 km do Camiño de Santiago, pode poñer en perigo o turismo que trae a ruta xacobea. O camiño francés que pasa por Palas de Reis podería perder así a distinción de patrimonio da humanidade. Tamén resulta interesante sinalar os macroparadoxos ou contradicións arredor de Altri. A Xunta declarará os concellos de Santiso e Melide zonas vulnerables por nitratos. Santiso e Melide, Santiso a miña orixe. Porén, permitirá que Altri tire o río Ulla o equivalente a 37, dicíamos, sacos de nitramón. Altri ven de declarar no ano 2024 855,3 millóns de euros, o 8,5 máis que no ano anterior. A pesar de ser máis ricos, a Xunta do señor Rueda pide que o Goberno do Estado dea 500 millóns do erario público á macrocelulosa, máis cartos para os ricos, aínda que reúnen o corazón de Galicia e a Arousa. Tamén resulta curioso e difícil de explicar o feito de que, se é tan beneficiosa vai ser Altri, por que non a queren levar para Portugal? Por todo o sinalado ata agora, non é de extrañar que a oposición a Altri sexa tamén macro, grande. Oposición do movimento social, do movimento político, do movimento científico e do movimento ecoloxista. Nunca houve tanta unanimidade en decir Altri non. 50.000 persoas na última manifestación do sábado 22 de marzo na Pobra do Coramiñal. Dixeron Altri non. Desde o BNG pedimos ao Pleno do Concello unirnos a ese berro contra a macrocelulosa de Altri en Palas de Rei. Entón, como lixa un texto moi extenso, se lle parece, con permiso do señor alcalde e da señora secretaria, leo simplemente os acordos da moción. Di: polo anteriormente exposto, o Grupo Municipal do BNG do Concello do Barco presenta para a súa aprobación polo Pleno da Corporación esta moción propoñendo a adopción dos seguintes acordos: expresar a oposición da Corporación á megacelulosa contaminante de Altri, dado que perpetúa un modelo de dependencia e explotación, fomenta a expansión da plantación de eucalipto e ocasionaría diversas repercusións negativas para todo o país, para as comarcas próximas á megafactoría, así como para o río Ulla e a ría da Arousa. 2. Condenar a actuación da Xunta de Galiza neste proceso por antepoñer os intereses dunha empresa privada portuguesa aos intereses da sociedade galega. 3. Solicitar ao Goberno do Estado que non traizoe a Galicia outorgándolle fondos públicos á empresa portuguesa. Altri
para a construción desta macrocelulosa en Palas. Cuarto, instar o Goberno municipal a promover e facilitar cos medios ao seu alcance a asistencia da veciñanza a futuras convocatorias e movilizacións sociais contra este proxecto. E quinto, dar traslado destes acordos a Xunta de Galicia e o Goberno do Estado. ¿Quién defende? ¿Quién? Correcto. Hola, buenas tardes. Correcto. Vamos a ver, sobre el tema de Altri, que quiero iniciar que como preámbulo quiero que quede constancia de que por nuestra parte el respeto y cuidado a la naturaleza es un principio fundamental que debe regir y controlar estas plantas industriales, porque de nada vale beneficiar a lo particular perjudicando a lo general. Pero por otro lado, observo que se ha orquestado una campaña de difamación y desinformación de la objetividad que rodea a esta propuesta industrial. Voy a hacer primero una primera introducción al proyecto Gamma de Altri. La planta que Altri prevé instalar en Palas de Rei es una biofábrica de fibras textiles, ejemplo de economía circular. Producirá liocel, un tejido 100% biodegradable, de alta calidad y fundamental en el futuro de la industria textil. Concretamente, en la primera fase serán 60.000 toneladas al año, con previsión de alcanzar las 200.000 toneladas al año, equivalente al 3% de la producción mundial. También generará celulosa soluble, que la empresa prevé que se exporte a otros países para ser utilizada en la fabricación de fibras de la industria textil. Respecto al proyecto Gamma, también habría que hacer una introducción en base a la versión política que se ha ido desarrollando. Hace ya 3 años se presentó en el Parlamento esta iniciativa y en ella todos los partidos políticos se unieron en la defensa de la instalación de esta planta en la provincia de Lugo, por tratarse de una gran apuesta económica, laboral y estratégica. La iniciativa fue aprobada por unanimidad en febrero del 22 con el apoyo de todos los grupos con representación en la Cámara, PP, PSOE y BNG. Todos los grupos conocían el contenido del proyecto, que no ha variado, pero ahora que este proyecto está más cerca de ser una realidad, sobre todo después del triunfo del PP en las autonómicas, nos encontramos que la izquierda vuelve a sus cambios de opinión, vuelve al bloque del no y a boicotear el futuro de Galicia. Primero el PSOE apoyaba a Altri y ahora no sabe si seguir haciéndolo o no. Incluso el señor Besteiro, en su breve etapa como delegado del Gobierno, del 28 de marzo al 30 de octubre del 23, hasta llegó a ofrecerse como mediador entre Altri y el Ministerio de Industria para que la empresa se instalase en Lugo. Por parte del BNG también apoyó a Altri hace 3 años, pero, sin embargo, ahora se posiciona en contra, como ocurrió con sus críticas a la autopista AP9, con ENCE, con FINSA o con Inditex. Se encuentra que es el bloque del no. PSOE y BNG tienen que explicar por qué en 3 años pasaron de apoyar a Altri en el Parlamento de Galicia a, después de autonómicas, querer boicotear su instalación. El PP, en cambio, se ha mantenido en el sí a esta y a otras iniciativas que hagan que Galicia prospere. En torno al argumento de la moción hay una serie de bulos que en el mismo orden voy a comentar. Primero, sobre el propósito de fabricación de pasta de celulosa soluble. Altri producirá un 40% menos que la planta de ENCE y 10 veces menos que otros proyectos que tiene en Brasil. Fabricará solo fibras solubles para la industria textil y el proceso y la tecnología para fabricar papel y textil son completamente distintos e incompatibles. En una segunda fase incluirá una planta de reciclaje textil. El bulo político respecto a este apartado es, ahora expresan que no sabían que era una celulosa. Las iniciativas que presentaron el BNG y el PSDG en el Parlamento en el 22 y el 23 ya hablaban de una planta para la elaboración de pasta soluble de papel. Además, desde el primer momento se hicieron públicas las características principales. Basta con ir a la hemeroteca para comprobar que las características son las mismas y que siempre se trasladaron con total transparencia. Lo único que cambió fue el posicionamiento del PSOE y del BNG. Segundo, sobre el consumo. Consumirá, dicen, que 46.000 metros cúbicos de agua al día y contaminará el río Ulla y la ría de Arousa.
Este consumo de agua no es cierto. 46.000 metros cúbicos es un valor de diseño, como los 250 kilómetros que puede coger un coche, yendo al máximo. Usará una media de 15.000 metros cúbicos día, que es en torno al 3% del caudal total del Ulla en esa zona, que serán devueltos prácticamente en su totalidad al río una vez tratados, en una instalación que tiene como elemento central un reactor biológico de membrana, probablemente la tecnología más moderna y eficaz. Se prevé un vertido con una concentración de 15 miligramos por litro de nitrógeno y de 1,8 miligramos de fósforo, por lo que, según calculó el nivel ecológico del río, no se vería afectado incluso en las condiciones más extremas. Respecto a la temperatura del agua, el proyecto no podría implantarse si no cumpliese con todas las exigencias a este respecto, recordando que la zona a la que puede afectar es de unos 50 metros, cuando el río Ulla tiene 132 kilómetros de longitud. Además, la temperatura quedaría reducida rápidamente por la cercanía del embalse de Portodemouros. No alterará ni el estado actual del Ulla, ni tampoco afectará a los bancos marisqueros de la ría de Arousa, gracias al más avanzado sistema de depuración del mundo, como ya he comentado. Tercero, tampoco será necesaria la plantación de más eucalipto, que es otro de los argumentos que dicen, ya que Galicia tiene eucalipto suficiente para atender a las industrias que cierran el ciclo transformador en la comunidad, sin necesidad de plantar más. Para hacerse una idea, de los 6 millones de metros cúbicos que cada año se cortan en Galicia, más de 3 se van fuera de la comunidad sin transformar. Y el proyecto de Altri precisa 1,2 millones de metros cúbicos, con lo cual hay eucalipto de sobra. El cuarto argumento, cuarto bulo, dicen que causará un perjuicio a las explotaciones agroganaderas. Es compatible con los sellos de producción ecológica, denominación de origen e indicación geográfica protegida. Lo demuestra su experiencia que tienen en Portugal, en plantas de un nivel similar. Quinto, destruirá un entorno natural. El 70% de la superficie de la planta son zonas verdes rodeadas de un cinturón de especies autóctonas y de un área de compensación de especies protegidas que suman 99 hectáreas. Sexto, contaminará la atmósfera y afectará la salud pública. La legislación actual europea impide que un proyecto industrial del siglo XXI dañe la salud pública. Las emisiones de partículas están muy por debajo de lo que exige la normativa. Séptimo, también dicen que afectará al turismo y al Camino de Santiago. El Camino de Santiago pasa por un polígono industrial de la zona. La planta de Greenfiber está situada a 3 kilómetros del camino, por lo que no interfiere en la ruta, y su diseño sigue las pautas de la UNESCO. Además, la empresa tiene que usar unos colores acordes con el entorno y además colocar una pantalla vegetal con especies autóctonas de la zona. En todo caso, en el contorno del camino hay ejemplos de empresas que no afectan a la ruta, como Finsa, que es Santiago, a menos de 1 kilómetro del camino inglés, a la entrada de una ciudad patrimonio de la humanidad. Octavo, sobre el impacto económico. Se dice que destruirá empleo, pero la biofábrica textil generará 2.500 puestos de trabajo entre directos e indirectos. Asimismo, durante la construcción de la planta se alcanzarán hasta 4.000 empleos asociados. Prestará apoyo a proyectos sociales, deportivos, educativos y medioambientales y colaborará con centros formativos. Por lo tanto, el proyecto de Altri no solo actuará como generador de empleo, sino que va a llevar aparejados otra serie de beneficios socioeconómicos, especialmente en la zona de implantación. Además de todo esto, invertirá 1.000 millones de euros, la mayor inversión en la historia de la provincia de Lugo. Aportará 342 millones a la economía gallega cada año. Valorizará el monte gallego y reducirá el impacto ambiental del sector textil. Generará oportunidades laborales y asentará población en el rural y situará a Galicia en la vanguardia europea de la industria sostenible. También en la moción hay una parte que se trata, en la moción hay un comentario que lo trata como una traición a Galicia y habla sobre las declaraciones de impacto ambiental, que son las DIA. La declaración de impacto ambiental
aprobada por el gobierno gallego respecto a este proyecto. Debe dar absoluta tranquilidad y garantías sobre la viabilidad ambiental de la iniciativa. Primero, se han consultado alrededor de 30 órganos afectados o interesados y se han emitido 34 informes elaborados por 42 técnicos que determinaron la viabilidad ambiental del proyecto. La DIA incluye más de 60 exigencias específicas al promotor, lo que representa más de 3 veces lo que es habitual de media en una declaración de impacto ambiental. Todos los informes vinculantes emitidos para su elaboración son condicionados. Además, esto se ha tratado en la moción como una traición a Galicia y lo que se está haciendo es exigir excelencia en materia ambiental. Por último, quiero añadir que el tema del bus para permitir la asistencia a la manifestación de las personas que quieran ir allí, pues para mí no tiene sentido, para nuestro grupo no tiene sentido que los medios municipales se pongan a disposición partidista. Solo faltaría dar bocadillo y refrigerio, como se hacen en otras latitudes, para apoyar las manifestaciones bolivarianas, por ejemplo. Entendemos que es un cometido de cada partido llevar a las personas que estén interesadas. Por mi parte, lo dejo ahí. Tino. Joder. Por favor. Deixoumo vostede moi Respetemos complicado. el orden porque... Deixoumo moi complicado porque nos acaba de pintar vostede a celulosa de Altri, a Gama, que realmente o proxecto se chama Gama, é certo, como el Edén. Eu creo que, para empezar, Galicia xa ten moi cuberta a súa tasa de celulosas por habitante cuadrado, que diría por aí alguén, para moitos anos. De feito, pois saben vostedes que xa temos unha celulosa que, por desgracia, vai a estar na ría de Pontevedra hasta o ano 2073, gracias a unha prolongación da concesión do goberno de Mariano Rajoy no seu día. Pero, bueno, en todo caso, eu non me vou a salir do guión, e como eu traía aquí, fun tomando moitas notas, espero poder rebatir moitas das afirmacións que vostede fixo, pois coas notas que eu teño. É dicir, aquí temos informes contrastados, igual que no anterior punto había que tiñamos informes, pois tamén aquí. Hai un informe que é demoledor, que si é certo que é o do Consello da Cultura. O informe do Consello da Cultura, eu creo que foi o que empezou a espolear un pouco, que, por certo, vamos a volver atrás, a volver no tempo do ano 2021, 2022, creo que foi cando os 3 partidos votaron a favor, pero votaron a favor dun proxecto que non tiña nada que ver co que vostede dixo aí. Eso non é así. Votaron a favor de unha factoría que, a partir de pasta de celulosa que se supón que xa viña fabricada, se fabricaban fibras, que é distinto. Non é o mismo fabricar celulosa, pasta de celulosa, que fabricar fibras. E eso, por eso se acusa a este proxecto en moitas ocasións de falta de transparencia, porque é un proxecto que de transparencia nada. Entón, empezando por aí, pasta de celulosa non é o mismo que fibras. A partir da pasta de celulosa xa fabricada donde sea, evidentemente habrá que fabricala en algún sitio, pero volvo a repetir, nos Galicia, eu creo que xa ten bastante cuberta esa tasa que lle toca de celulosas por habitantes, non? Xa temos unha, ademais nun entorno maravilloso como é a ría de Pontevedra, e nos tocará durante moitos tempos. A conclusión do informe do Consello da Cultura é demoledor. Esta sí que é demoledor. O proxecto Gama producirá unha grave fractura no territorio, no que introduce un elevado grado de incerteza. Vostede falou de certezas todo o tempo, é dicir, non producirá, non hará, todo maravilloso. Pois o informe este, que é un informe que vostede sabe que firman catedráticos da universidade, bueno, xente experta nos seus ámbitos, que introducirá un elevado grado de incerteza sobre la evolución futura. En Galicia hai moitísimo eucalipto, pois eu creo que isto vai a eucalitizar máis Galicia, e agora lle vou dar os datos que tamén ven nese informe. É dicir, Eduardo Corbelle, que é profesor doutor da Universidade de Santiago de Compostela en Enxeñería Agroforestal, dice no seu informe, que está contemplado dentro deste informe do Consello da Cultura Galega,
que o mercado de eucalipto non é galego, nin é español, nin é ibérico. Claro, vostede nos dá un dato aí e os defensores de Altri tamén dan ese dato de que eses millón e pico, ou realmente fálase de 2,8 millóns de toneladas de eucalipto ano que necesitaría Altri para funcionar, dice, é que Galicia é excedentaria. Oiga, nin no Padornelo, nin na Canda, nin na A6 hai unhas portas que impidan que se exporte, é dicir, o eucalipto é da Península Ibérica. Temos eucalipto en Galicia, hai eucalipto en Asturias, hai eucalipto en Portugal e se produce globalmente, creo que son do orden de 14 millóns de toneladas de eucalipto ano. É dicir, se Galicia é excedentaria, sí que hai outro mercado que recolle ese eucalipto e que o consume, polo tanto, non é excedentaria realmente, é dicir, o que non se consume en Galicia, claro, se facemos os números, se nos facemos trampas ao solitario, pois sí que nos quedamos con eses 3 millóns de toneladas, pero eses viaxan para outros lados. Entón, é o que dice el para desmontar ese argumento, non? 14 millóns de toneladas de eucalipto que os consumen Ence en Pontevedra, Ence Navia, en Asturias, Altri e Navigator en Portugal, que son as dúas celulosas que están aí no norte dun Portugal, e que consumen xusto eses 14 millóns de toneladas de eucalipto que se producen na Península Ibérica. Polo tanto, a Península Ibérica está equilibrada. Que quero dicir con isto? Que, según eses datos, fan falta do orden de 80 a 90.000 hectáreas de terreo a maiores das 409.000 que hai actualmente en Galicia. É dicir, 80 a 90.000 hectáreas son 900 km cuadrados, todo Valdeorras xunta, desde Carballeda a Larouco e desde o Barco a Veiga, incluídos todos estes concellos. 900 km cuadrados sería o que habría que plantar a maiores para que a celulosa Altri, para que Gama tuvera o seu material. Hai outra opción, según dice o experto que é a de importar eucaliptos. As celulosas importan tamén toneladas de eucalipto de outros territorios, por exemplo, de Sudamérica, sei que chegan moito, pero claro, eso iría en contra dos obxectivos de crecemento sostible que propón a Comunidade Europea, que propón a Unión Europea. Si temos que importar, pois xa estamos subvencionando pois un transporte, estamos subvencionando algo que vai en contra da sostibilidade. Polo tanto, pois quedaría fora, é dicir, os 250 millóns que pide Altri, pois ao mellor xa non quedarían xustificados se hai que importar as toneladas de eucalipto. Con respecto tamén ao tema das cifras de emprego, bueno, pois fálase que nunha primeira fase serían entre 161 e 281 empregos. Na segunda fase, coa factoría funcionando ao 100%, serían 500 empleo. E digo eu, eses 500 empregos compensan a posible perda de empregos que pode haber tanto ali no campo, na gandeiría. Ali hai moita gandería e agricultura sostible, pero logo a ría de Arousa, que a ría de Arousa hai que recordar que a temos aí medio na UCI, é unha ría que está medio na UCI. De feito, hai uns datos tamén demoledores deste ano pasado que dan unhas cifras moi alarmantes. A población de berberecho disminuiu un 93% no ano 2024. A población de ameixa fina e babosa disminuiu un 86%. Esas pérdidas están calculadas en 44 millóns de euros. E o cultivo de mexillón, concretamente a ría de Arousa, vostedes saben que a mí me gusta dar datos, me gusta dar datos porque os datos suelen ser difíciles de rebatir, ¿no? A ría de Arousa, na ría de Arousa está o 68% das bateas de mexillón de Galicia, é dicir, das 3.300 e pico bateas que hai censadas en Galicia, 2.300 están na ría de Arousa. Bueno, pois cada batea destas perdeu o ano pasado 12.000 euros, se o multiplicamos polas 2.300 nos dá 27 millóns de euros máis. É dicir, traducido todo isto en postos de traballo, non somos capaces de asegurar ahora mismo cos datos que hai nas declaracións de impacto ambiental, que, por certo, voulle ler o que dice o final do informe do documento ese de impacto ambiental da Xunta de Galicia. Dice, no parecen previsibles impactos en el sector, no parecen previsibles. Aí nadie se molla, nadie dice, oiga, non va a haber ningún impacto. A subida a 27 grados, porque se fala de que a auga vai a salir a 27 grados, o vertido deses, eu teño, Manuel, terme que perdonar, pero eu sálenme menos sacos de nitramón,
a mí me salen 8 sacos de nitramón solo o día, non? O sea, vostedes imagínense que collemos 8 sacos de nitramón e vamos á pasarela daqui do Malecón e todos os días vertemos 8 sacos de nitramón máis un saco de fósforo todos os días aí ao río Sil. Bueno, iso é o que me sale polos vertidos, que por certo non son 15, que parece ser, dice que na nova documentación aportada por Altri a requerimiento de Aguas de Galicia destaca que as características do efluente, é dicir, da auga vertida, cambiaron. E a compañía acondicionou o proxecto e dice, pois pasamos de 15 a 8,5 miligramos de nitrógeno diarios e pasamos de 1,86 a 0,5 miligramos de fósforo por litro diarios, non? Bien, eu creo que tampouco quero ser máis pesado, pero en todo caso eu creo que está bastante pillado polos pelos todo o que é a declaración de impacto ambiental, todo o que son todos os argumentos que se poñen a favor de Altri, e a pregunta volve a ser a mesma: compensan eses 500 postos de traballo por todo o que temos tanto de riqueza medioambiental como de riqueza económica na ría, na zona do Ulla, na zona da Ulloa, da zona de Palas, de Melide, de Arzúa, etc. Eu creo que non. En todo caso, non é o modelo de reindustrialización de Galicia. Eu creo que non ten que ser este o noso modelo, non temos que apostar por este modelo de reindustrialización. Por certo, que nos últimos tempos vostede sabe que tamén houbo por aí, con respecto á declaración de impacto ambiental, houve movimentos en altos cargos da Xunta de Galicia, que era a directora anterior ou director anterior de calidade ambiental, pois foi apartado, etc. Isto en setembro ou por aí. E se encima lle poñemos que a viabilidade dun proxecto que parece tan saludable económicamente necesita de 800, necesita 250 millóns de euros de diñeiro público, por xa a cousa eu creo que empeza a temblar máis. Con 250 millóns de euros do diñeiro público probablemente sanearíamos toda a ría de Arousa. E pola miña banda de momento nada máis. Gracias. Sí, bueno, por ir contestando o concelleiro do Partido Popular sobre a postura do BNG, é verdade que no pleno do 8 de febreiro de 2022 se aprobou por unanimidade, pero hai que ter en conta que naquela altura falábase dun proxecto de xestión sostible de bosques e dunha fábrica de fibras textiles, non dunha celulosa. Falábase dun proxecto de economía circular con peche de ciclos. Non se coñecían as dimensións do proxecto nin os consumos de auga. Tampouco se coñecían as necesidades de financiamento con 250 millóns. Sobre o que dice o conselleiro dos informes ambientais, habría que ter en conta datos que igual non nos teñen en conta os do Partido Popular, que en Asina Día son 2 altos cargos nomeados polo PP, a directora xeral de Calidade Ambiental María Xosé Echeverría, compañeira do director de ENCE para Galicia, e o subdirector xeral Alejandro Carrera, que estaba en comisión de servicio e a quen como premio lle convocaron a praza para darlle libre designación. Repito, coñecendo estes datos, pois igual se entenden mellor os informes favorables. E o que dicía despois tamén o concelleiro Aurentino, previamente Rueda destituiu en setembro de 2024 o anterior director xeral de Calidade Ambiental e tamén nomeou a dedo a 2 persoas en postos clave de Augas de Galicia: Agustín Hernández, o director xeral de Xestión e Execución de Infraestructuras Hidráulicas, Ignacio Maestro Saavedra, o director xeral de Planificación de Xestión dos Recursos Hídricos. Bueno, e por agora non sei se podo intervir máis. Alguna intervención máis? Buenas tardes, vamos a ver, yo me remito a datos que he podido obtener de lo que es el propio proyecto, en definitiva. En eso queda muy claro que no se va a necesitar con el volumen de producción de madera que se necesitan, 3 millones de metros cúbicos se van fuera sin procesar. Ahí por lo menos se podrían aprovechar 1,2. No implica la necesidad de crear mayor
zona de tierra para la plantación de eucalipto. Eso por un lado. Después también hay coincidencia en los datos que ha facilitado el concejal, pues de los 15 miligramos por litro de nitrógeno y 1,8 miligramos de fósforo, y dicen que son niveles totalmente permisivos, ¿vale? Por otro lado, y después que me gustaría, yo como conclusión, a mí, por mi parte, hay un cansancio, de luego, por mi parte, de la visión maniqueísta que significa simplificar todo a dos esquemas casi mentales. El blanco, la cosa tiene que ser o es blanca o es negra, o es bueno o es malo. Y aquí estamos entre progresismo o progresía, o que si no es destructivo. Y esto tampoco son... Yo prefiero, mi punto de vista, de luego, es muchísimo más. Si tenemos que entrar en una dualidad, me gusta más la dualidad de Platón o la de Heráclito. Heráclito propone la lucha de opuestos y de ahí surge se obtiene algo mucho más depurado. Entonces, es lo que ha ido llevando en muchos momentos históricos la evolución. La humanidad está en una constante evolución. Ha sido la ciencia, apoyado por la ciencia, la humanidad ha ido desarrollando una tecnología, y esa tecnología nos ha hecho avanzar y progresar. Entonces, como dice Pepe Mújica, que fue antiguo presidente de Uruguay, la evolución del hombre y la evolución tecnológica han ido muy disparmente. La evolución del hombre ha seguido una evolución, pero ha crecido mucho más lentamente que en los últimos años la evolución tecnológica. Y él siempre pone el símil del gorila, que somos un gorila, que tenemos ahora una metralleta. Tenemos cada uno de nosotros, y casi todo el mundo, un smartphone que nos facilita el conocimiento casi a una enciclopedia brutal, y muchas veces no sabemos ni emplearlo y lo empleamos en otras tonterías. Quiero decir con esto que lo que tenemos que hacer es poner la tecnología, yo creo en ese aspecto, en la tecnología y el beneficio que nos puede aportar. Pongamos la tecnología a nuestro favor, que haya unos organismos independientes, unos técnicos libres que puedan garantizar un cumplimiento veraz de las condiciones que se exijan a cualquier plantación. Ya no digo esa, a cualquiera. Entonces, pero lo que no se puede hacer es mantener en el olvido a comarcas por falta de inversión. Ese es el punto de vista mío. Hay otra cosa, se me olvidó, sobre los 500 empleos, son empleos directos. Los empleos indirectos se estiman que serían unos 2.000, y para esa zona implicaría que mucha gente volvería a vivir en lo rural. O sea, que no, son factores que yo creo que no se pueden desdeñar, se tienen que tener en consideración. Solamente digo esto. Bien, dice vostede que se remite a datos do proxecto. Evidentemente eu remitime a datos do informe do Consello Consultivo. Os datos do proxecto tamén, é dicir, vostede, somos técnicos e sabemos manejar números algo. Por exemplo, non sei se facemos trampa ou non, pero os números son manejables, e me explico, solamente un pequeno detalle. O caudal do río Ulla, isto tamén está por aí no informe do Consello, o caudal do río Ulla diariamente sábese o caudal que ten o río Ulla. Non é o mismo verter unha cantidade diaria de fósforo, de nitrógeno, cando o caudal está baixo, que cando o caudal está alto. É dicir, vaise diluir máis ou vaise diluir menos. Entón, por que no proxecto, en vez de facer ese estudio diario, o fan mensual?
Claro, porque se tú o faz mensual é como a estadística dos polos que se comen. Eu non como ningún, e tú comes os que non como eu, e a estadística sale estupendamente, non? Entón, quero dicir con isto que os números son manexables. En todo caso, eu xa por certo, con respecto aos postos de traballo, que non se me olvide, no marisqueo en Galicia, alrededor do marisqueo viven 50.000 personas, hai 50.000 postos de traballo. Si as proporcións son as mismas que a actividade que hai na Ría da Arousa, pois na Ría da Arousa habrá 20 e tantos mil. Hombre, 20 e tantos mil, 500, 2.700 de indirectos, eu creo que hai que ser conservadores a hora de plantear o tema, non? E xa para rematar, eu simplemente quero decir que a postura que tuvo o Partido Socialista neste tema foi sí que é verdad que a primeira proposta foi aprobada por unanimidade. Decía vostede que non hai que ter unha visión maniqueísta, blanco ou negro. A primeira foi aprobada por unanimidade cando chegou ao Parlamento de Galicia no 2022, porque era unha proposta que era viable e que se entendía que era viable, pero logo o que chegou non foi eso. O que veu despois, o destapar ou abrir o cascarón, pois foron outras cousas, foi a pasta de celulosa, non? En todo caso, ten que haber transparencia, que non a houve nin está a haber neste proxecto. Os proxectos de interese estratégico desde a parte do que nos toca o Partido Socialista nos propomos que sean tramitados directamente no Parlamento, que sea o Parlamento de Galicia o que teña a última palabra, e que sea conocedor, evidentemente, que haxa obligación de presentar eses informes detallados, e logo hai esas dudas que temos da viabilidade económica, da viabilidade ambiental e a preocupación por eses fondos públicos, que é unha cantidade bastante considerable a entregarlle a unha empresa por un proxecto que lle falta pois bastantes patas. Pola miña parte, nada máis, eu creo que quería decir algo. Pediba a palabra tamén a concelleira. Sí. Bueno, damoslle primeiro a palabra porque Diana quere apostillar alguna cuestión. Sí, por tanto, damos a palabra. Hola, boas tardes a todos. Solo quero decir 5 pequenas cousiñas. Primeiro, a información que nos estás dando está sacada de Altri. Estaba lendo, eu teño aquí, podo ler perfectamente, prácticamente todo o que nos leiches. Green Fiber ou Green Fiber, eu en inglés son moi mala, pero é Altri quen a fixo, dá moi pouca información e ningún dato obxectivo, o sea, aí non hai moito máis que decir. Como segundo punto, dice, non van a aumentar a superficie de eucalipto, pero van a revalorizar o monte. Explícame como, porque se só lo vas a quitar, a ver despois cando se acaba o eucalipto de onde o sacas. Terceiro punto, non falades nada dunha chimenea de 75 metros de alto que se vai a utilizar como único punto, como único foco emisor de o forno da cal. Non lle enganei de falar deso, pareceme super importantísimo eso. A declaración de impacto ambiental, como ben dixo Manuel, hai especies en perigo de extinción e especies vulnerables afectadas. Eu que fago avaliacións de impacto ambiental, Dios me libre de que haya unha especie desas afectadas que non me aproba naide, pero claro, quen aproba? A Xunta de Galicia, como ben dixo Manuel. Por eso está aprobado o día. Non veñamos agora, aprobaron a declaración de impacto ambiental. A ver se a mando eu e me aproban. E por último, que foi o que máis gracia me fixo do seu informe, só están afectados 50 metros do río do aumento da temperatura tal. Os peixes como fan? Saltan. O sea, porque só estén afectados 50 metros de non sei cuántos kilómetros, a ver se agora que facemos os peixes unha ponte pasan volando, porque se non explican, a ver. Ben, Manuel. Sobre os postos de traballo, a información da Xunta de Altri anterior a 2021-23 falaba de 2.500 postos de traballo directos. O informe do Consello de Cultura da Galega do setembro de 2024 fala dunha estimación máxima de 281 postos de traballo. Bueno, no 24 eran 2.500 postos de traballo directos, pero quedaranse entón en 500 directos. Sobre os eucaliptos, a necesidade de eucaliptos, dicía Altri inviste 800 millóns na Galicia por falta de eucaliptos en Portugal. Xornal O Expreso, non? Era a razón que daba o CEO da empresa Soares de Piña nunha entrevista con este xornal portugués. Entón, sí que se van necesitar máis eucaliptos. A Xunta prevé a fin da moratoria de plantar máis eucaliptos a final de 2025 e claro, suporía unha barra libre para plantar eucaliptos por todos os lados. E máis nada. Sí. Alguna intervención máis? A ver.
non se queixarán os concelleiros de es flexibilidad por parte da alcaldía. Son un par de cuestiones más. Pero bueno, sobre, vamos, aquí imos xa cerrando, porque evidentemente creo que está todo dito. Es que yo creo que la incorporación de esta planta no significa o esta planta o lo que es la marisquería y el negocio de la marisquería y la producción marisquera de la zona. Si esa fuera la tesitura, pues lógicamente la valoración sería muy diferente. Eso está claro, es un añadido. Entonces, yo cuando he planteado esto y he visto los números, yo siempre cualquier fábrica y cualquier industria lo que se le pide es realmente que cumpla parámetros. Y los parámetros industriales están muy acotados, sobre todo en Europa están brutalmente acotados, con lo cual, si realmente, como he dicho también, pasa todos los permisos mediante organismos independientes y técnicos libres, técnicos que puedan garantizar verazmente esos apartados, yo, ¿qué quieres que os diga? No lo vería, no me podría plantear o poner en contra de la megafactoría, así de claro. Creo que implicaría... Teríamos tenemos todos los grupos tiveron tres intervenciones. Simplemente. 3 o BNG, 3 o PP, 2 ti máis Diana, por lo tanto quedamos equilibrados. Por lo tanto, sometemos a votación xa a moción que presenta o BNG. Votos a favor? 12 votos a favor, votos abstencións, 0, votos en contra, 5 votos en contra. Queda aprobada a moción. O seguinte punto da orde do día é tamén unha moción que presenta o Grupo Municipal do Bloque Nacionalista Galego relativa á plataforma SOS Sanidade Pública para solicitar o apoio á manifestación do día 6 de abril. Neste caso, como no anterior, primeiro hai que ratificar a súa urxencia e a entrada que entre a formar parte da orde do día. Votos a favor por unanimidade. Por lo tanto, comezamos o debate. ¿Quién lo defende? Correcto, no. Grazas outra vez. Bueno, en todos os foros, cando se lle pregunta a veciñanza polos problemas máis importantes do Concello ou da comarca, sempre saen pois a sanidade e o transporte, non? Vímolo cando se preguntou con motivo da xenda urbana do Barco, e tamén está a pasar, e agora pois outro día en concreto coas reunións do plan de actuación integrada. Non, se saímos á rúa, collemos a 3 persoas ao azar e lle preguntamos efectivamente cales son as cousas que máis lle preocupan, e va a sacar a relucir eses dous. E todos e todas o temos clarísimo porque os padecemos a diario, non? E somos moi conscientes das carencias que temos nestes dous aspectos. Non obstante, a pesar de que somos conscientes das mesmas, sí que me gustaría sinalar uns pequenos datos que creo que poden axudar a clarificar o debate e o que se expón na moción, non? O 8 de marzo, o sea, a fainada, como quen di, o medio de comunicación Somos Comarca sinalaba que o Hospital Público de Valdeorras pecha o 2024 co peor tempo de espera nas consultas médicas de toda a área sanitaria de Ourense. Bueno, a área sanitaria de Ourense, Verín e Valdeorras, con 112,9 días para ser atendidos, frente aos 87,3 días en Ourense ou os 43,2 días en Verín. Bueno, segundo o xerente Santiago Camba, débese a falta de especialistas en oftalmoloxía e rehabilitación. E poderíamos engadir outros moitos especialistas máis que aquí, bueno, dos que temos carencias, non? Hai uns días tamén asistíamos ao derrubamento do falso teito da terceira planta do Hospital Materno Infantil de Ourense. O ano pasado pois ocorrera algo similar noutra parte do mesmo centro.
Bueno, a atención pediátrica está reducida a mínima expresión en moitísimos centros de saúde de todo o país, e no barco está tan reducida aos mínimos que en concreto é cero. Xa non vou afondar máis neste tema porque o temos tratado dabondo neste pleno. O 6 de febreiro de 2025 sinalaba o xornal O Sil que o BNG pedirá no Parlamento Galego que o Sergas cree en Valdeorras unha unidade especializada en silicose. Esta demanda levámola exixindo reiteradamente en diferentes legislaturas. Todos sabemos cal foi a resposta por parte do Goberno da Xunta de Galiza, que é unha negativa, o cal levou a fundar recentemente a asociación Asilival, que a verdade foi moi numerosa, pero por desgrazas as súas primeiras reivindicacións tamén caíron en saco roto. Sinalaba tamén o 23 de marzo o xornal O Sil decepción de Asilival tras unha reunión do director do Distrito Sanitario para abordar o protocolo da silicose. O 25 de marzo deste mesmo ano, nos diarios sinalaba que o 43% do persoal médico xubilase en 10 anos. Na actualidade hai 243 prazas de persoal médico de atención primaria que están sen cubrir. Por outra banda, en 2024, Sergas tiña 2.604 prazas de especialidades en medicina de familia. Desas 2.604 prazas, 1.055 xubilanse nos próximos 10 anos, o que agrava o problema. Pero o PP no goberno galego sabe desde hai anos que faltan profesionais para cubrir todas as prazas existentes e para cubrir estas próximas vacantes por xubilación. Non se planificou nin a curto, nin medio, nin longo prazo, a pesares das moitas veces que dende o BNG se lle advertiu do que ia suceder, non? A falta de profesionais non é unha novidade, mas o Sergas nunca atendeu este problema, moi ao contrario, votou sempre en contra das iniciativas presentadas, eu falo polo BNG, sei que o PSOE tamén o fixo, no Parlamento Galego, que advertían sobre a situación e demandaban medidas. Sabían que iba a acontecer? Por suposto que sí. O Sergas o sabía perfectamente, o PP sabía perfectamente porque tiña informes moitos desta cuestión. Fixeron algo para evitalo? Non, moi ao contrario, puxeron acelerador, como todos e todas sabemos e padecemos, para chegar á meta do esnaquizo da sanidade pública canto antes, para facilitar o negocio á sanidade privada. É verdade, non o podemos obviar, que o goberno central, que o goberno do Estado, pois tamén ten responsabilidades, como é a cuestión da modificación da ratio de reposición en caso de xubilación. Agora mesmo a ratio é de que cada 10 xubilación só se pode cubrir con unha. Tamén é verdade que o goberno de Mariano Rajoy non a variou. Nada, o Sergas segue practicando a temporalidade, a precariedade e o abuso laboral. Arredor do 50% dos profesionais de enfermería, por poñer un exemplo, e de facultativos, pois son temporais. A política do PP dos últimos 15 anos deixan a atención primaria secundarizada, desprestixiada e cunhas listas de espera de semanas. Por dar un dato económico, entre o 2009 e o 2025 tiñase que ter destinado a atención primaria, se aplicamos só a suba do IPC, máis de 275 millóns máis. Falábase antes que a aportación de orzamento para Altri sería de 250 millóns, pois miren, se en vez de destinalos a Altri, destinamos a sanidade, como variaría agora mesmo o panorama, non? Segundo o informe do Ministerio publicado a principios de novembro, Galicia está a cola en atención primaria. Somos 11,79% fronte ao 14,17% na media do Estado. Non me vou estender moitos máis, podería aquí seguir sacando datos e cuestións, pero, bueno, penso que todas e todos estamos cansas. A sanidade é unha cuestión que temos tratado e afondado aquí
en diversas ocasións, e como xa digo, todas e todos o padecemos de primeira man. Paso a ler tamén, como fixo o meu compañeiro, non vou a ler a moción porque todas as persoas do pleno a teñen as súas mans, paso a ler os acordos. Por todo exposto, o Grupo Municipal do BNG solicita á Corporación Municipal do Concello do Barco de Valdeorras a aprobación dos seguintes acordos propostos pola plataforma SOSanidade. Simplemente clarificar que a moción que presenta o bloque é unha moción que ven da plataforma SOSanidade, da que a nosa organización forma parte, non? Os acordos serían: 1. Apoiar as reivindicacións da plataforma SOSanidade Pública e instar o Goberno municipal a difundir a través dos medios ao seu alcance a manifestación convocada pola plataforma SOSanidade Pública do día 6 de abril en Compostela e facer un chamamento conxunto da veciñanza para participar nela. Pola miña banda, máis nada. Sí, Maite. Hola, boas tardes. Eu vou a defender a moción e por eso vou a expoñer sobre en que consta esta moción. Eu vou ceñir principalmente os puntos expostos, xa que o que vemos a defender é a moción que se presentou. A plataforma que promove a iniciativa legislativa popular é unha entidade fondamente partidista que non ten interese algún pola mellora da sanidade pública, senón que ten como obxectivo exclusivo acabar ca Xunta e o Partido Popular. Quen é a plataforma SOS Sanidade Pública? Esta plataforma está apoiada polos sindicatos e partidos de esquerda de cada territorio e ten a nivel de Galicia un único voceiro, que é Manuel Martín García, médico que foi nomeado membro do Consello Asesor do Sistema Sanitario de Galiza polo goberno bipartito entre 2006 e 2009. Participou na elaboración do documento Propostas de Transformación da Atención Primaria en Galicia, no que defendía a situación na que estaban daquela os PACs. En la situación actual, los PACs en Galicia presentan una atención de escasa eficiencia, son poco resolutivos y provocan una elevada ocupación de los profesionales. Esto dito por él. Martín compaxinaba ese asesoramento ao bipartito, propoñendo a pechar os PACs, coa presidencia dunha presunta plataforma en defensa da sanidade pública que, en realidade, defendía ao goberno entre as reivindicacións sindicais como ocorreu coa folga de atención primaria convocada en 2008. Desde 2009, Martín e a súa plataforma deixaron de ter tantas compracentes co goberno autonómico, posto que xa non estaban gobernando, e pasaron a ser feroces e críticos de calquera medida adoptada en materia sanitaria pola Xunta, como destaca a férrea oposición ao convenio asinado en 2015 entre o Sergas e a Fundación Amancio Ortega, pola que se financiou un importe dos contratos xa definidos pola sanidade pública para a adquisición do novo material de tratamento e diagnóstico do cancro, como aceleradores lineais ou mamógrafos con valor de 16,80 millóns de euros. Martín chegou a afirmar en televisión que estes aparellos eran innecesarios, xa que había moitos recursos que non se utilizaban por falta de persoal. Posteriormente, ditos aceleradores lineais foron instalados, tendo unha actividade do 99% do seu tempo programado, polo que non hubo ningunha falta de uso, e que servirán para tratar a máis de 27.000 pacientes con 55 tipoloxías diferentes de enfermidades oncolóxicas, mentres que os mamógrafos realizaron tamén preto de 300.000 probas. A iso todo se opoñía Martín e a súa plataforma. En cambio, ante o anuncio do goberno de Sánchez de que financiaría a adquisición de novos equipos de prontoterapia para o Sistema Nacional de Saúde con unha doazón de 280 millóns da mesma fundación, nada tivo que decir a plataforma SOS de Sanidade Pública, nin Martín nin Manuel Martín. Esto, casualidades. Por outra banda, é moi importante destacar que esta moción parte de premisas erróneas. Non houbo recortes na sanidade pública nin un aumento da sanidade privada. Ambas afirmacións son falsas e poden desmentirse cos orzamentos da Xunta.
O orzamento do Sergas aumentou un 45% en relación co aprobado no bipartito en 2009. E non se trata só de investimento en construción de hospitais, que tamén, senón que foi unha boa parte en investimento persoal, de persoal. Agora, como gusta aportar datos, vou aportar unhos datos numéricos. En relación ao 2009, os orzamentos en gasto persoal aumentaron en 668 millóns de euros. Así mesmo, nunca antes houbo tantos persoais contratados, máis de 45.000, un 24,1% máis que en 2008, cando había 36.256, 750 profesionais máis traballando na sanidade pública respecto a cando gobernaba a esquerda. A media diaria de profesionais en 2008, como xa dixen antes, 36.256, isto no 2008, é a media de profesionais en 2024, que son 45.002. Cabe destacar que en 2008 a población de Galicia estaba aumentada respecto a este 2004. Dende o 2018, o BNG decía que eran precisos, como ben dixo antes vostede, Noa, 200 millóns de euros para salvar a atención primaria. Pois ben, dende este ano xa se aumentou en máis de 450 millóns nos orzamentos de atención primaria. En canto á privatización, o Concello de Contas resalta que o gasto do Sergas en concertos con medios alleos supón un 4,7% do seu gasto real total. Durante o goberno de partido, esta cifra aumentou un 40%, ata superar o 6% do gasto real total. Ademais, na pasada legislatura, votouse no Pleno do Parlamento de Galicia unha resolución que decía: o Parlamento de Galicia insta a Xunta de Galicia a manter un control sobre o gasto dos Sergas en actividade contratada con medios alleos, mantendo o gasto real neste concerto, en todo caso, por debaixo do 6% do total do gasto real dos Sergas, tal como o Concello de Contas acredita nos seus informes que leva acontecendo isto de 2009. Nin PSOE nin BNG apoiaron esta proposta, e todos sabemos por qué. Porque se volvera a gobernar volvería a aumentar os contratos como aumentou de xeito exponencial nos 4 anos que vostedes estuveron no goberno. Tamén cabe decir que proponse que nesta moción un dos puntos a participación na manifestación do 6 de abril. A efectos logísticos non hai quen permita tal movilización para os días que quedan para tal data. Non hai nada. Orlando. Bueno, la verdad que me voy a atener a lo que yo traía, porque creo que al final, cuando se dan muchos datos y se renuevan las mentiras, en definitiva es muy difícil de contrarrestarla, ¿no? Llega un momento en que la acción de cuando se quiere decir al pobre, de alguna manera que es pobre porque hay otro pobre que le está quitando su derecho, es el mensaje que en general se repite y se repite aquí en los gestores, en lo que es nuestra realidad, lo que es aquí en el barco de Valdeorra. Los consejos del Distrito Sanitario de Valdeorra constatamos desde hace tiempo con preocupación al deterioro progresivo de la sanidad pública, a opacidad en la gestión de un servicio público de primeras necesidades por parte de la Xunta, la Consellería de Sanidad y de la Gerencia de Área Orense Verino Barco, siendo esta responsable, desde nuestro punto de vista, de abandono de sus estructuras hospitalarias y centros de salud y de atención primaria, tanto de sus instalaciones como de sus recursos humanos. Área única a nivel provincial no sirvió como herramienta para potenciar la calidad de asistencia sanitaria en las comarcas de Valdeorra, de Trives y de Viana. A integración solo sirvió para constatar que somos periferia marginal y no hay ideas de gestión respecto a nuestro territorio.
ni una estructura de área integrada a su gestión debe servir para potenciar la calidad asistencial y a llegar a atención organizada a los ciudadanos. A capacidades centralizadoras debe servir para llegar a los sectores más débiles en la organización. Tiene que servir para planificar no conjunto los recursos y apoyar en particular a las organizaciones de los servicios médicos para hacerlo más eficiente y eficaz no día a día de atención a los pacientes y a sus familiares. Nuestro contorno, fortalecer la atención primaria como herramienta fundamental en la organización de gestión y planificación de asistencia sanitaria. Es evidente que somos periferia y no perciben a nuestras necesidades. No hay proyecto de futuro para la sanidad del distrito de Barco de Valdeorra por parte de los actuales sectores. No se escoita a los profesionales, no se escoita a los pais y a las nais por ausencia de pediatras, no se escoita a la asociación de pacientes como ASIVAL, la Asociación de Silicosis de Valdeorra, no se escoita a la ciudadanía que se ha manifestado en la rúa de Barco en repetidas ocasiones frente al hospital, a los centros de salud, a los colegios, etc. No se escoita a los consellos que como instituciones públicas representan a los ciudadanos. No tenemos competencia directa sobre la gestión sanitaria, pero en nombre de la ciudadanía exigimos que se nos explique cuáles son los planes de administración sanitaria, que nos rendan cuenta de su gestión, de sus objetivos, de sus resultados. En democracia hay que rendir cuenta de la gestión pública de los usos de sus recursos. Hacémoslos nosotros a través de las mociones de declaraciones institucionales en más de una ocasión, en nivel de consellos, de diputación, de parlamento, interpelando al propio gobierno de la Junta, pero no se nos escoita. Exigimos que se formen los consellos de participación ciudadana, organismos de establecido en la legislación de organización sanitaria de nuestra comunidad, espacio donde los ciudadanos debemos dejarnos oír a través de sus representantes en los consellos, sindicatos y organizaciones ciudadanas, pero no se forman, no se nos informa y no se nos escoita. Exigimos responsables de estructuras de gestión que tengan capacidad de comunicación, empatía con los problemas de nuestra comunidad, sentido de servicio cara a esta comunidad. Por eso este 6 de abril estaremos en Santiago, y no porque una persona con nombre propio que es portavoz nos esté insinuando que tenemos que estar allí. No, porque estamos junto a Vigo, a Barbanza, a Vila García, a Coruña, a Mariña, Vivedo, Moaña, Sansenso, Tui, Oleiro, Redondela, Cangas, Foz, Mondoñedo, Burela, Ferrol, Marín, Pontevedra, Compostela, Agarda, Palmiñor, y seguiría así recorriendo toda Galicia, agrupados todos en la plataforma SO Sanidad Pública de Galicia. Llevaremos o clamor de la ciudadanía de Valdeorra, de Tribe, de Viana, todos en defensa de una sanidad pública universal, digna y de calidad. Para esto, el PSDG ha puesto un bus para que la ciudadanía que quiera participar pueda acercarse a Santiago. Sí, Maite, ¿alguna intervención? No, perdón, perdón. No. Bueno, unha vez máis estamos a asistir por parte do PP a un relato ficticio plagado de mentiras que o único que pretende é distraer a atención sobre o problema real, crear unha cortina de fume. Non me vou estender moito máis. Os datos están aí, son abrumadores, pero o maior dato é o que padecemos, e volve a decir o mesmo, todas e todos os galegos cada día dende fai 15 anos cada vez que entramos a un centro de saúde ou un hospital. Falaba vostede que non había privatizacións. Simplemente mencionarlle que o Consello de Contas sacou fai pouco un informe onde denominaba literalmente de estafa grandiosa
autoriza a concesión do Hospital Álvaro Cunqueiro de Vigo. O Consello de Contas está presidido por Antonio López, catedrático de Dereito Tributario, es decano da Facultade de Dereito, que é de todo menos sospeitoso de ser de esquerdas. Con eso digo, que creo que é bastante obxectivo o informe. En canto ás súas alusións de que a plataforma SOS Sanidade Pública está creada, é unha confabulación de xente que pretende acabar co PP, non se equivoque. A plataforma SOS Sanidade Pública o que pretende acabar cas políticas de sanidade do PP, que é diferente. A plataforma SOS Sanidade Pública o que pretende é máis atención primaria, máis atención hospitalaria e máis sanidade pública. Entón, entendo que o seu voto en contra o que está a decir é menos atención primaria, menos atención hospitalaria e menos sanidade pública. E xa para rematar, en cuanto antes mencionouse o tema dos autobuses partidistas, cando un concello, cando unha organización, cando unha asociación, chámese X, forma parte dunha plataforma, faino co vínculo, co compromiso de poñer a dispor dos fins desa plataforma os medios dos que poda dispoñer para acadar as súas reivindicacións. Eu entendo que a vostedes lles parece raro poñer buses para manifestar ou exixir algo público e unha mellora nos servizos dos galegos e galegas, porque vostedes son máis de poñer autobuses nas residencias de anciáns para que vaya xente a votar, e iso sí que é un uso partidista. Maite, si vas a decir... Sí. Creo que aquí se están a tratar varios puntos. O que se intenta é ir sempre en contra da Xunta, os Sergas, a Xunta. A maioría dos temas que se están a tratar, a parte do que dixen eu, é do tema do persoal. Como ben dixo vostede antes, xa con Rajoy esos profesionais, número de profesionais non aumentaron. Bueno, pois agora está na vosa man, tanto do PSOE como do BNG, facer que aumenten esos números de profesionais. Entonces probablemente o barco e outras áreas sanitarias non estén tan desprotegidas. Tamén cabe decir que esos profesionais tamén miran por sí, é dicir, as manifestacións, sí, está moi ben que a xente saiga ás rúas a manifestarse para pedir máis cousas, pero ao final os profesionais non miran quen se está manifestando, sino tamén miran o seu propio interese. Creo que é moi importante incentivar esos profesionais para que veñan a áreas sanitarias máis desprotegidas, ben sea a nivel económico, como pode ser aquí donde sí que interveña os Sergas, e tamén temos unha labor municipal para poder que é moi grande en atraer a esos profesionais. Nada máis. Por batizar moi brevemente, última vez, en cuestión a isto. 30 segundos, 30 porque segundos. non lle toca falar. Sí que cambiar a ratio de reposición depende do Estado, pero depende da Xunta de Galicia poder combatir esta cuestión con políticas reais e efectivas. E o grande problema non é a ratio de reposición. Depende da Xunta de Galiza, por exemplo, aumentar o orzamento para estar dentro da mínima do Estado, ou garantir a capacidade de calidade docente para atender a formación dos profesionais, ou elaborar con urxencia un plano de ordenación de relacións laborais, rematar coa política de precariedade e explotación. Eso depende da Xunta, e esos son os grandes problemas que teñen os profesionais e, entre outras cuestións, a sanidade. Mais nada, perdón. Ten a palabra Orlando, se queres engadir algo máis. No, ben, eu vou a engadir unha cuestión, xa que o problema é, vou a poñer un exemplo moi sinxelo, que pon de manifesto onde poden estar os problemas. No Hospital de Ponferrada están traballando médicos que estiveron traballando no barco, e que como no barco non lles ofreceron un contrato estable e demais, marcharon para Ponferrada. E hai máis de un, estarían encantados de traballar no barco. Por lo tanto, non todo é un problema de Madrid, porque claro e tal, sino que analicemos que política, que é do que estábamos a falar aquí, se está a facer
no Hospital do Barco para que a xente non veña. Que algúns teñen vido e teñen marchado porque as condicións laborais que lles ofrecían non lles garantizaban unha estabilidade familiar que é o que quere ao final todo o mundo. Ben, eu creo que isto está suficientemente debatido, por lo tanto, sometemos a votación a moción, votos a favor da moción, 12 votos a favor, abstencións, 0 votos en contra, 5 votos en contra. Por lo tanto, queda aprobada a moción. E pasamos, seguimos ca orde do día. Estaríamos outras mocións, bueno, non hai máis mocións. O punto número 11, dación de conta da liquidación do orzamento de 2024. O punto número 12, dación de contas dos decretos da alcaldía do 3 de marzo ao 11, ao 28 de marzo, do 1159 ao 2025. O punto número 13, dación de contas en especial de decretos polos que se resolven discrepancias. El punto número 14, dación da conta das actas da Xunta de Goberno Local de 6, 13 e 20 de marzo de 2025. E pasamos ao punto número 15, que son rogos e preguntas. Manuel Agra. Sí, este luns a prensa falaba da estrada de circunvalación do Barco. Xa a compañeira preguntou no pleno anterior, creo que fora, falaba dunha infraestructura, decía, que leva meses parada, xerando malestar veciñal. O 19 de marzo, o noso deputado en Madrid, Néstor Rego, recibía como contestación a unha pregunta sobre o tema do goberno: actualmente se está trabajando. Outra frase que aparecía máis adiante é en fase de ejecución. A pregunta era ao señor alcalde se tivese que darlle razón a unha das partes que opinan, a quen lle daría o señor alcalde. Pois non sei moi ben, porque, mire, o señor alcalde non é o portavoz do Ministerio de ahora se chama de Transportes. Eu sempre lles chamei de Fomento, non? Sigo anclado aí no pasado, non? Por lo tanto, eu non podo opinar, pero eu sí podo decir unha cousa: a obra non se paralizou nunca. É dicir, sempre estuvo en obras e non hai máis que ir a dar unha volta por la carretera de Sobradelo, a estrada de Sobradelo, ou subir a Liso, anda o mirador que hai en Aliso e se ven perfectamente as obras da ponte sobre o río Xile había en a zona de Entoma. Fai como 8 días que tamén hai actividade xa na zona do Cerro, na pequenos tal, pero hai actividade dentro do túnel e na zona están traballando máquinas. Polo que publicaba a prensa, no seu día publicou a prensa, pois hai uns problemas entre as empresas, que eu entendo que se xa están traballando no túnel, pois parece que a solución vai por bo camiño, non? Vai por bo camiño. No, hormigón hai. Hoxe estaba un camión, repito, unha hormigonera entrando en... Pero bueno, a ver, esas cousas pasan, non? Máis preguntas. Era unha pregunta, reflexión. O 25 de marzo había un incendio nunha vivenda no Barco, ardía unha vivenda, di a prensa que estaban un bombeiro da rúa, un efectivo do GES, despois estaban tamén bombeiros de medio rural. Nunha pregunta na Deputación do BNG, cal é a situación do Parque de Bombeiros de Valdeorras, que actualmente ten unha dotación dun só bombeiro e mesmo en ocasións prevese que non haxa ningún bombeiro, a Deputación contesta que hai 3 efectivos por quenda, 10 traballadores que están de baixa e só hai 2 traballadores. Di que propón unha solución, a solución estamos propoñendo que voluntariamente persoal operativo realice horas extras para cubrir ditas baixas a 22 euros hora por 24 horas, 528 euros. Non obstante, o artigo do Estatuto dos Traballadores pois di que as horas extraordinarias non poderá ser superior a 80 por ano, equivale a 3 gardas de 24 horas. É dicir, estamos sen especialistas, sen pediatras, sen neumólogos, sen bombeiros, sen GES. Non se pode facer algo, porque non todo depende, non sei, de... Pois, evidentemente, eu non vou a contestar pola Deputación e a Xunta, que son os responsables dos parques comarcais de bombeiros. Os meus datos din que hai un erro nesas... Pero, bueno, non os teño contrastados, e que non había máis dun bombeiro, pero, bueno, non... Había un, pero había...
dous que foron voluntarios, ¿no? Por lo tanto, non había un bombeiro, non había tres. Pero bueno, por lo tanto, claro, eu creo que xa non é o mesmo, ¿no? Os datos teñen que hai que dalos despois de telos contrastados eficientemente. Evidentemente, nós estamos co proceso de estabilización dos GES, aínda hai unha reunión mañana da mesa do tribunal, porque hai unha reclamación aí pendente, por lo tanto, mentres non demos arreglado eso, pois non podemos ir completando plazas, aínda que para mí o máis urxente que hai na RPT estaba contemplado. Vamos a ver que facemos cando entra en vigor, pero evidentemente o máis importante dos GES, aparte de cubrir todas as plazas, é ter un encargado que xestione eso e que poda levar un control firme e eficiente da actuación. Pero, repito, os parques comarcal de bomberos teñen os seus problemas e terá que contestar o que ten a responsabilidade, non o alcalde do Barco. Máis preguntas? Sí, Noa? Nada, moi brevemente. Bueno, unha pregunta ou case un rogo. Hoxe traíamos un recoñecemento dun crédito extraordinario, entre outras cousas, para cambiar a cuberta do pabillón, que estaba claro que era necesario facer. Igual para o próximo deberíamos traer un crédito extraordinario tamén para facer algunhas melloras en determinadas instalacións deportivas. Entre outras, bueno, non xa trouxéramos a este pleno o tema das pistas de tenis, eso sigue aí adiado e estancado. Tamén esta cuestión da pista de skate, que cada vez está en peores condicións, hai clavos que salen, a xente que camiña por ali moitas veces o retira. Bueno, tamén hai queixas sobre que non hai redes nas porterías das pistas que están no malecón. Bueno, a pista das casas baratas, pois tamén o pavimento está nunhas condicións regulares, un pouco, pero bueno, sobre todo as demandas son sobre as do malecón, máis nada. Ben, pois tomamos nota do rogo. Evidentemente, todo o mesmo día é imposible, aínda que haxa remanente, hai que ir distribuindo e sobre todo hai que ir deixando aí unha bolsa para que a tesorería non teña sobresaltos e poidamos seguir pagando os provedores cada 15 días as facturas que presentan. E, polo tanto, porque os cartos non chegan todos o día 1 de xaneiro, oxalá, e teríamos xa todo para todo o ano. Van chegando cando van chegando e, polo tanto, nos temos que tener sempre cartos en tesorería para poder pagar a todo o mundo. En calquera caso, evidentemente, tomamos nota de todo o que dixo e intentaremos ser máis eficaces. Máis preguntas? Sí, tres ruegos rápidos. Parece ser que ayer cayó una persona en el paseo que va adelante del jardín botánico y las piscinas. Non sei, non teño... Y parece ser que fue... Dende logo non pasaron ningún parte da policía. Que fue bastante grave. Yo pasé por allí por la tarde y la verdad es que esa acera está deshecha. Por allí no tiene por qué pasar tráfico pesado, está hundido, yo no sé si será de repises o de qué, pero yo creo que eso hay que pegarle una vuelta al pueblo, las aceras, porque la gente mayor no se puede estar cayendo casi a diario por las calles. Entonces, habría que darle un vuelco a todo eso. Y después hay otra cosa que me fijé en el jardín botánico. No hay una leyenda de los árboles el tipo que es el nombre en castellano, el nombre en gallego, el nombre científico y todo eso. Y aparte hay 2 o 3 esculturas que también habría que poner una leyenda con el autor y lo que significa en breve. ¿Qué significa la obra? Y es que se le ve poco mantenimiento a aquello. Después, otra cosa, los patinetes andan por la acera como locos. A mí el otro día le llamé la atención no era ningún niño, le llamé la atención porque bajaba por una acera a alta velocidad y encima aún tiene más que decir. Y después hay otra cuestión, se me fue ahora. El otro día nos desayunamos con una noticia que ponía... gracias a la insistencia del alcalde de Barco, Alfredo García, Valdeorras ha sido reconocida como área funcional, lo que le permite acceder a 10 millones de euros para desarrollar el plan integral de actuaciones. Bueno, habrá que darle la enhorabuena por esa parte. Pero después, el comentario que hace usted dice, a veces hay que ser muy pesado en política
pero ha valido la pena. Entonces, a mí un día me dijeron, tú eres más pesado que una vaca en la solapa. Yo se lo voy a remitir a usted. Sea más pesado que una vaca en la solapa y reclame ante el Ministerio de Fomento, que decía usted, que inicien la 76, que nos acaben la circunvalación y sobre todo que nos arreglen la Nacional 120. Yo le agradezco los ánimos, que me da. Intentaré ser máis, son bastante pesado, xa yo digo, pero intentarei ser máis. E ademais direi que conto co seu apoio, ademais. No, millor, direi que me azuza vostede, e que non me queda outra que ser todavía máis pesado. Máis pesado. Si tenemos que ir juntos, vamos juntos. E se quere venir el bloque, máis preguntas. Vamos los tres. Máis preguntas. Sí. Dosi. Sí, hola, buenas tardes. Nada, yo son dos ruegos pequeños. Me han comentado varias personas que el cubrimiento que llevan los contenedores sobresalen por encima de los contenedores y al levantar la tapa es imposible, hay que empujar el contenedor porque si no, no levanta la tapa y las tapas se acaban rompiendo por eso. La madera está más alta que lo entiendo. Ese tema temo debatido moitas veces. Horrible. Todos os anos o debatimos. Que le corten las patas. No, cando se fan danlle unha altura. A ver, sí, eu creo que os primeiros eran máis altos que os que estamos a facer agora. Cal é o tema? Eso ten unha función, que é tapar, cubrir os contenedores para que non se vexa. Todos teñen unha porta que é por donde saen os contenedores. É certo que... Pero se unha persoa... Pero están... Eu creo... Iré a verlos, ¿no? Pero eu creo que están na altura, xa, os que estamos poñendo agora están na altura do contenedor, é dicir, que non impiden xa. Pero van a renovar os outros, os que estaban... No, vamos, a ver, eu non sei se hai algún donde hai maiores problemas, é certo tamén que... Pero vamos, de feito, algún o cambiamos e o cortamos, non recordo onde, eu creo que era na calle... Eu creo que foi na calle Ourense onde o cambiamos e o baixa, pero non recordo. Pero falarei co carpintero e lle preguntarei, porque algún sí que é certo que o lle cortaron as patas, ¿no? A carretera tende a ir hacia a acera, os contenedores baixan hacia a acera, entón pegan as tapas e non hai maneira. Xa digo, dende logo, os que están a facer agora van á mesma altura que o contenedor, precisamente porque ese debate xa o tivemos co profesor. Oye, mira, non nos deixes máis altos porque hai xente que xa lle custa levantar a tapa, chegar a tapa ou con tal, ou subir a bolsa que está cargada e pasarla, ¿no? Entonces, polo menos que a madeira tape o xusto, pero que non estorbe, pero que permita levantar a tapa. E outro ruego é que limpien as luminarias das farolas, porque están moi sucias, e xa a iluminación non se ve moi ben, se están sucias todavía se ve menos, porque hai moitas lámparas, moitas bombillas que dan pena, e iluminan moi pouco. Ya a ciudadanía de noite por aquí veise moi mal. Ben, lo mirarei porque en principio son novas a todas, pero non son novas, fai 3 anos ou 4 anos que se puxeron todas de LED no núcleo urbano, pero bueno, si diré a ver como é o tema, porque as que máis se usaban eran as, como se chaman, as Fernandinas, as modelo Vila e demais, e esas quitáronse os cristais, por lo tanto, e non levan xa lámpara, levan unha plaquita de LED que chamase retrofit. Realmente aí non hai pero bueno, a ver si miraremos a ver, pues igual, porque si as limpamos en alguna ocasión o casco vello, que non sei se lle quitamos o circulito ese que había, non sei, fallaré, lle direi pasolle o electricista este tema. Sí, pero hai telarañas, mosquito e todo eso quita a iluminación a bombilla. Pasolle este rogo ao electricista para que faga unha revisión de todo o sistema de luminarias. Alguna pregunta máis? Sí, Maite. Non sei se tenéis aviso de unha reparación dunha boca de riego en Cesures. En los pueblos se mandó a hacer un estudio de qué teníamos y los que nos dijeron las arreglamos, pero me dices cuál es y la vamos a arreglar. No, es por si tenéis aviso de eso, es que tras el pasado incendio del día 25 se rompió una, entonces era para que esa
en concreto se arreglase. Era por si teníais no, a mí, es más, de ese. a mí Vale. personalmente, no sé si o concelleiro, ninguén nos dixo nada de que se rompera unha boca de Vale, rego. es que como fue el GES que se encargó de distribuir las mangueras, pues dije igual también, pues a la hora de recogerlas, verificó eso. Y por otra parte, tras el pasado incendio urbano en el núcleo rural, rogamos que se tomen medidas pertinentes en cuanto a dotación de recursos, como en el caso, por ejemplo, de mangueras de incendios que son insuficientes para cubrir el espacio entre boca de riego e incendio. Solo 2 mangueras no llegan a la mayoría de las casas. Y esto, otro de los efectos, o sea, otro de las medidas que se pueden tomar, a pesar, si no es dotar con más mangueras, es dotar con más bocas de riegos y poder llegar a todas las casas. Porque sí es cierto que las mangueras han sido muy útiles, porque muchas veces el tanto camión de bomberos o el propio camión de GES no cabe por calles y esas mangueras han sido para el incendio bastante útiles. Entonces, ¿qué pasa? Se han encontrado con 2 problemas. Uno, que la manguera no llegaba a ese punto, o otro, que las bocas de riego solo están, o sea, no llegan a la propia casa. Entonces, eso será el ruego. Correcto, tomamos nota. ¿Máis preguntas? Non hai máis preguntas? Un ruego. Mandar a la policía local a algunos de los colegios, sobre todo el Condesa de Fenosa y el Lauro Olmo, porque a la hora de la salida y entrada de los chavales hay alguna carrera que otra. Va la policía local, pero los vigilan. Los vigilan. Igual tienen que ir un poco antes. Traslado el tema. Vale. No, porque van. O sea, dentro del horario se asiste. La entrada de los colegios siempre hay un policía. Vale. Bueno, no decimos nada de eso. Para que no corra la voz. Se lo diré ahora ya. Se lo diré ahora ya al policía que entiendo que está abajo para que lo traslade para mañana. ¿Qué es esto? Se levanta la sesión.